E aquí teño o meu carón a Pablo Santiago. Que tal, moi boas? Bo día, Anxo, nada, bo día a todos os espectadores, os madrugadores, nada, como dis, imos pasalo ben nesta segunda edición da Twitter Galiza Cup. Comezamos repasando un pouco as aliñacións por parte de Twitter Compos, que polo menos tiveron a decencia de ordear os seus integrantes no 11. Permui na porta, liña defensiva para Abraham, Pablora, Eros e Rodri. No centro do campo, dobre pivote con Cristian e Pablo M. Seu anillo de enganche, ni cunha banda, outra para Sergi C, arriba Nusce, e por parte de Twitter Lugo, de corrido, Quiroga, Javi López, Ruiz, Castro, Palopi, Brais, Mejuto, Alberto, Peque, Ángel, Jonathan. Suplentes, só 3. Ollo, Comuñas, Saúl Piñón e Yacer. Así que todo disposto, todo preparado, os equipos que posaron xa para os compañeros gráficos. A priori, e só pola pinta que estás vendo, sen ter nin idea de como xogan estes dous equipos, a quen ves favorito, Pablo? A ver, é verdade que quizáis Lugo trae o plantel máis curto de todo o torneo, pero eu vexos polo menos profesionais, fíxate na foto que acaban de facer e tal, pero bueno, o Compostela, o Twitter Compos, mellor dito, ten un plantel bastante longo, non sabería apostar. Como integrantes de Twitter Pontevedra, menos barrigas das que nos gustaría ver, como Ficaboleiro, Antón Vieites, suplentazo para comezar neste partido de debut. Sabemos o colexiado? Cristian Rifón é o colexiado deste primeiro encontro, sorteo de campos, todo preparado neste Manuel Cortizo para o partido inaugural, segunda edición da Galiza Twitter Cup, tamén cun carácter benéfico, unha maravilla entrar por aquí e ver como a xente, como os propios participantes van deixando aí os seus alimentos non perecederos para o banco de alimentos. E aquí estamos preparados, vai comezar o partido, sacará Twitter Lugo á esquerda das súas pantallas, sei que está alguén acompañándonos, isto parece aquel Arenteiro que fora, Arenteiro Teruel, non? No Carballiño, que se fixera viral o comentarista, pois a ver se hai algún madrugador que o deixe no chat de YouTube. Hai dous balóns no céspede, mal sinal para comezar. Vemos que, por certo, na bancada, ali a nosa dereita, Anxo, sí que temos algúns madrugadores, algúns valentes. Creo que é outro equipo, non? Debe ser Twitter Racing, igual que vemos aí a Twitter Pontevedra. Pode ser, pero como van de calle, pois, quen sabe. Xogará Twitter Lugo, a subía o colexiado e comeza o partido, técnica Luis Enrique, primeiro balón para que presione ou que polo menos se ordena a presión Twitter Lugo, movendo Twitter Compos dende atrás. Claro, primeiras tomas de contactos, partidos curtos, 20 minutos, hai que lembralo xa dende o comezo. A xente... Ollo, a primeira recuperación, pode ser falta, non a subía nada colexiado, primeiras protestas de Twitter Lugo, a presión alta. Bueno, declaración de intencións, Twitter Lugo, inda que sexa co freno de man un chisquiño posto, vai presionar arriba. Sí, pero é normal, eu creo, a estas horas da mañán. Vemos, por exemplo, que Twitter Lugo, polo de pronto, comeza o partido con unha defensa de 3 centrais, 2 carrileiros, polo 4-2-3-1 do Compostela, que xa viña anunciado aquí na folla que tiveron a ben de entregarnos. Xogando Brais co 10 ás costas, agora move a liña defensiva do Lugo, balón é para Castro, a dereita no lateral para Javi López, que decide subir o balón paseniñamente. Primeiro minuto de xogo desta segunda edición da Galiza Twitter Cup, arriba o balón de Brais, recibe de costas dorsal 11 Ángel, abre a banda esquerda. Polo de agora Twitter Compos perseguindo balón, perseguindo sombras, coas ideas máis claras, a lo menos a priori para Twitter Lugo, movendo atrás de novo. Como ves a cousa? O que dicía cando estábamos a piques de comezar, vexo Twitter Lugo cunha serie de automatismos que para estes niveis están bastante ben, e de momento, como dis, Twitter Compos só pode perseguir o balón. Ollo, porque me gusta o dedo, Lugo que bo balón filtrado pode chegar, a boa saída de Permui na porta, colleu o balón o porteiro de Twitter Compos, xoga Eros, integrante de Non Vale Furar, claro que sí, aí está a saída e nefasta, como se a fixera, vamos. Un Benxamín, recuperou Twitter Lugo, máis enteiro nestes primeiros minutos, que boa arrancada, que boa conducción, pon o balón o segundo, non vai chegar. Pero era boa idea, outra chegada para Twitter Lugo, polo de agora sen ocasións de perigo, pero sí, o que dicíamos, máis enteiro Twitter Lugo, xa xogou a edición do ano pasado, é evidente que hai unha certa bagaxe en relación con Twitter Compos, pero polo de agora custoulles madrugar. Sí, Twitter Compos aterrando non só no partido, senón tamén no torneo, como a dis, Sanxo,
Lugo sí que se lleve máis enteiro, non? Estamos vendo, pero bueno, tamén é verdade que son 20 minutos, Anxo, de partido. Como non materialices ocasións nos primeiros minutos, quizáis logo podes acabar pagando. Estamos vendo o cadro de xogadores máis longo que decías agora, e está Daniel Cao saudando agora os comentaristas, tamén de non vale furar. Temos reemplazos no banco Twitter Compos, non descarto que tiña que botar man deles polo que estamos vendo nestes primeiros 3 minutos de xogo. No Manuel Anxo Cortizo, estades a tempo, se estades vendo streaming na casa, estades a tempo de vir por aquí, traede aí un quiliño de lentejas, por exemplo, un kilo de pasta, algo para aí o banco de alimentos non perecederos. Xoga Twitter Compos, que quere o primeiro achegamento, pero non lle dura nada a bola. Pretende recuperar aí. Ollo ese... esas chan son complicadas, hai que ter cuidado con elas. Non sei como estará o campo de seco, logo probaremos, pero eu creo que esas segadas na Xunqueira, en Pontevedra, eu non as recomendaría. Son complicadas. E temos un problema porque na alineación de Twitter Compos que nos pasaron non coinciden para nada os números que están sendo titulares, pero bueno, nos narraremos para adiante, e se confundimos algún nome, pois non é culpa, non, esculpamos aos narradores. Non podíamos ter a festa en paz, non? Xa bastante fixeron. Hai un dorsal 8, por exemplo, que non está na alineación en ningures. Correcto, xoga aquí na banda esquerda, seguramente, non sei se Abraham, pode ser. Pode ser Abraham. Pregúntalle aí. Abraham! Non se xirou, así que non creo que sexa. Quizás está demasiado concentrado. Ollo que ataca Twitter Compos, o balón polo centro, aí houbo nada. Sí, asubía falta o colexiado. Primeira acción que pode ser perigosa no balón parado, na pelota parada para Twitter Compos. Protestaba aí Brais. Pitando contactiños polo de agora o colexiado. Pitando, debería pitar máis forte tamén, é verdad, porque sí, aquí non se escoitou. Dende aquí non escoitamos nada. Pedía incluso o cancerbeiro Permui do Compos, incluso amoestación. Que o único que temos claro, porque vai sacar o dorsal 7, non temos o nome na planilla de alineacións. Dorsal 7, o balón arriba, ollo que se pode complicar sen problemas para Quiroga, o cancerbeiro de Twitter Lugo. O ano pasado vimos un derbi dos Ancares, Twitter Lugo, Twitter Ponferradina, que foi espectacular, dos mellores partidos do torneo polo que lembro o ano pasado, que tampouco que teña moitos recordos porque a cantina de Urdilde, dende aquí un saúdo, estaba moi ben. E recibe Brais, que sen dúbida estamos vendo, hai que apuntalo como scouters agora mesmo de Twitter Pontevedra. Brais, zurdiño, dorsal 10 as costas, ten moi boa pinta en Twitter Lugo. Sí, ese ten aí quizás un par de... Ollo, primeiro balón fora do campo no Manuel Anxo Cortizo e festexa a bancada. Permui. Eso é, damos ya a Permui ese hito. Dicíamos, Twitter Lugo ten dous xogadores moi interesantes no centro do campo. Dicías Alberto Sidorf, este dorsal número 10. Dicíamos, ten un par de pezas Twitter Lugo bastante interesantes nese centro do campo, co que ademais está tentando dominar o compás, o ritmo do xogo. Menos dun cuarto de hora xa para que peche este partido de debut. Xa vemos por aí detrás quecendo a Twitter Celta. Lembramos que os partidos da primeira xornada estamos agora gozando deste Twitter Compos, Twitter Lugo, as 10:10, aínda que van con retraso, facendo un pouco honra o que temos todos os tuiteiros. Twitter Celta, Twitter Ourense, o partido que foi a final da primeira edición desta Galiza Twitter Cup. As 10:35 debutan estes dous servidores, Twitter Depor, Twitter Pontevedra, e as 11 para pechar esa primeira xornada, Twitter Ponferradina, Twitter Racing de Ferrol. Ataca o Lugo, de novo o balón de Brais, o desmarque arriba, Eros que atoca e pretende despexar, pero outra vez boa presión do Lugo, que vai arriba, e claro, se lle complica a saída de balón a Twitter Compos, que perde o balón moi rápido, e de novo a bola para o Lugo, que, como decíamos, segue levando a iniciativa nestes primeiros 7 minutos. Son 20, xa queda menos dun cuarto de hora, Pablo. Sí, totalmente, Anxo. Lugo Compos está creando peligro únicamente con esas accións ailladas a balón parado. Aí vemos que o colexiado pois deixa xogar, cousa que non fixo nestas últimas accións, e ataca Compos agora. Balón para Nuste, era o 7, o que sacou a falta antes Manu César, histórico.
Tamén algo polémico coa policía, co Obradoiro, bueno, todos temos aquí a súa historia, tampouco é plan de desvelar antes de tempo. Despexa Twitter Compos, hai unha boa apertura a banda dereita e pode haber un contacto, o colexiado que decide subiar, estamos vendo un integrante de Twitter Pontevedra xa birra na man, xa quentando motores, alainismo, saca o balón Twitter Compos de atrás, quizáis un pouquiño máis enteiro agora, xa parece que quitaron as arañeiras un pouco do corpo, xa desperezaron un chisquiño, xa están un pouco máis enteiros, ou polo menos melloraron as sensacións, que é importante, vai nos pasar a nós tamén, primeiros contactos co balón, acostumarte tamén ao terreno de xogo é o que ten. Sí, importante, sobre todo nos primeiros minutos, asegurar quizás esos primeiros contactos co balón, como di Sancho, porque ninguén quere cometer erros, partidos moi curtos, como dicimos, os erros, os detalles van a pagar caros. Vaya falta sacou agora Abraham, deficiente e pouco, sacará Twitter Compos dende o centro do campo, a liña divisoria dos dous terreos de xogo, saque de banda, 8 minutos 20 segundos, que gozamos polo de agora deste partido de debut entre Twitter Compos e Twitter Lugo, sen goles no marcador, xogando dorsal 8 ás costas, buscaba o balón filtrado, non atopou o compañeiro, o balón que ten Quiroga, ser o porteiro do Lugo, chamarte Quiroga está ben tirada, non? Sí, a verdade é que sí, non podería haber un mellor candidato a nome. Parece que vemos o primeiro, o dorsal número 14 do Lugo, que ti me dirás quen é, está pedindo o cambio, Javi López. Javi López, dirixiuse, non pode máis. Eso é, dirixiuse que levamos 9 minutos de encontro e todavía non houve ninguna sustitución. Sorpresa, xogando Albertín e Brais no centro do campo do Lugo. Teñen que conectar estes dos peloteiros, iso será bo para os albivermellos. Outro balón filtrado que non vai chegar ás mans de Permui. Vai collendo cor este Monolanxe Cuartido. Xa vemos aí a Twitter Ponce preparados. Por detrás hai un pouco de camaradeiría tamén entre Twitter Celta. Ollo agora a recuperación de Twitter Lugo sen problemas, sen perigo. Finalmente, aínda que volve a recuperar de novo dorsal 6, que tamén me está gustando bastante. O seu nome é Mejuto. Hai varios Mejutos neste torneo, non todos son vos. Hai outros? En Twitter Celta creo que hai un Mejuto, ¿no? Ajá. Creo, Non sei, a mellor estou me tirando unha E tripla. ven o ex colexiado tamén? Pasou algo cunha curmá de Mejuto ano pasado en Twitter Celta, senón que nos lo deixen nos comentarios, que seguro que se lembran. Que, por certo, podemos ler algún comentario ou temos acceso a ese tipo de... No noso móvil. Sí, Pode ser que haxa algún comentario por aí, estaría ben. Saque de banda, perfil esquerdo para Twitter Lugo, balón directamente á área como no Mundial, o llevou remate, que parada de Permui. Que parada de Permui, a primeira opción de perigo claro nas botas de Ángel para Twitter Lugo. O disparo coa súa perna zurda parou Permui, isto pode darlle as o Compos. Saindo dende atrás, recibe Manu César, toca de primeiras, boa descarga, apertura dereita, que ven, que boa xogada Twitter Compos, fiada, o balón a dereita, o centro á área, despexa co dorsal 11 Palopi, recibe Eros, balón de novo para Twitter Lugo. Está me gustando moito Mejuto, Brais, Albertín. No Lugo hai xente que move a bola, que move a fruta. Ese centro do campo, Anxo, ese centro do campo do Lugo pode ser chave non só neste partido, senón no torneo en xeral. Hai un 27 aquí que non ven na plantilla, pero bueno. Non, en Twitter Lugo. Hai que identificar... que pon aí? Patiño. Patiño pon, non? Patiño con NH. Sí, correcto. Sí, pero nos cambios tampouco viñan, só tiñan 3 suplentes e non hai ningún Patiño, pero bueno. Balón para Brais, pégalle coa perna mala, ese balón sae por saque de porta, 11 minutos 15 segundos deste partido inaugural da segunda edición da Galiza Twitter Cup. A ocasión máis clara nas botas de Ángel, parou Permui, que polo de agora é outro dos nomes para axendar. A ver, lemos un pouco os comentarios por aí. Lemos un pouco. Marcos Piedras estános a ver dende Braga, está canso de que os partidos coincidan co partido de pretemporada do Celta. Linda sí está aquí, ou seja que un saludo a Marcos. Se escucha. Ollo que ataca Twitter Compos, balón para o 4, tiro que lle pode caer o rexeite. Será que? Colexiado, dinos algo. Saque dende o curruncho para Twitter Compos. Comentan por aquí que escoita con eco. Roquelodi, un saludo a Roquelodi, gracias por esta aportación. Sí, señor. A ver agora, din por aquí. Sacará dende o curruncho Twitter Compos.
Perfil esquerdo, 3-4 pasiños na carreira. Será en curto ou en longo? En longo, deficiente e pouco. Curto. A intención é o que conta, dixo Permui. Está claro. En longo, claro, en longo quizáis era a intención. Manu, unhas palabras. Organización. Bueno, grazas por vernos, que sexa un torneo increíble para todos. Quen vai gañar? Home, a ver, espero que Twitter dé, ainda que non ten pinta. Debutamos nós contra Twitter Depor a partir das 11 menos 25, se non hai máis retrasos. Pedía falta agora Twitter Lugo. E o balón para o Compos. Ollo a bancada de animación, Anxo, protestando. Esta falta, fíxate que ao final... Pitona. Puido a presión. Cristian. Cagón. Oi. E vemos aí na bancada Cris, que tampouco teño na planilla, Palopi, xa hubo primeiros trocos aí en Twitter Lugo, movendo un pouco a árbore. Non debutou aínda Antón Vieites, nin Cabo, que son dous... Ah, sí que entrou Antón, co dorsal 11. Aí o test, defendendo a falta. E Cabo tamén, co 9. A falta de Twitter Lugo directa, Permui en dous tempos, sen problema, pero Permui ten cousiñas, non sei se xogou, pero ollo. Balón arriba. Ollo a Cabo, exxogador do Cire Meride, mira, aí tes a primeira, loitando aí con Twitter Lugo, pedía falta, non sila nada colexiado, parecía falta, Sí, colexiado, por certo, que viña dende Silleda, non? Porque esta acción colleu uno moi lonxe. Con moita néboa, non? Con moita néboa, aí está. Ataca Twitter Lugo, o balón no costado esquerdo, prefire recuar atrás para ese dorsal 6, Mejuto levanta a cabeza, busca compañeiros, busca opcións, o pase filtrado, para ninguén, de novo balón para Permui. Quedan, querido Pablo, menos de 6 minutos para que finalice, hai tempo engadido, este primeiro encontro da segunda edición da Galiza Twitter Cup. Non sabemos, pero tampouco é que se perdera moito, por tanto, non creo que haxa moito tempo de engadido. Quero rescatar aquí un comentario de Marzasu que exemplifica a perfección estes primeiros 15 minutos, cando agora ataca Compos. Ollo, balón para Cabo xogando o centro, equivocouse, despexa Twitter Lugo, pode seguir co balón Twitter Compos. Balón aí para o 19, balón atrás, e acabará despexando Twitter Lugo. O dos números de Twitter Compos é algo que hai que facelo ver para os seguintes encontros, por ben dos narradores, para ter un pouco, porque claro, aquí son tuiteiros, a maioría son anónimos, por iso aproveitan o seu anonimato para facer as barbaridades que fan algúns. Xogando o dorsal 5 ás costas, arriba, dereita, volve despechar Twitter Lugo, e quedan 5 minutiños. Veremos se alguén é quen de rachar o marcador ou remata este primeiro encontro da segunda edición da Galiza Twitter Cup. Con resultado gafas. Quería rescatar este comentario de Marzasu, que di que veremos todo menos fútbol, exemplifica un pouco o que está sendo este partido e o que seguramente sexa o torneo. Balón en longo, ollo que pode non haber fora de xogo, ataca Twitter Lugo, quere marcar o primeiro gol da segunda edición da Galiza Twitter Cup, o disparo dende arriba, petou en Eros, e recolle Permui coas mans. Vai esmorecendo este primeiro encontro, máis trocos preparados na banda. Xa empeza un pouco a desesperada, non? Balóns longos. Vemos que os primeiros toques de Dani Cabo son perigosos, Pode ser un home importante no torneo. Aí pouco corpo, pero interesante. O espazo sobre todo. Antón Vieites, primeiro balón prácticamente que toca para Dani Cabo. Balón a esquerda, subindo a bola, dorsal 19, tampouco temos na planilla, será saque de banda a favor de Twitter Lugo, dio colexiado. Protesta aí Twitter Compos, un saúdo a Protección Civil, sempre importante. E pide cambio Albertín, non pode máis. Ese centro do campo correu moito neste partido. Sí, porque estamos vendo que os partidos van racharse, Anxo, van racharse moito, entón, sobre todo os centrocampistas van sufrir moito. Conduce Mejuto, bo balón a dereita, dorsal 27 Patiño, coido que Eros está inconmensurable na defensa, tremendo, Pedía falta agora Antón, non sai por liña de fondo, seguirá atacando Twitter Compos, balón para Cabo tocando de primeiras, recupera de novo, pide falta, non asubía nada colexiado, balón de novo para Twitter Compos, batalla, duelo, aí está, Liorta, claro que sí, pero dende o cariño sempre, o respecto. Quiroga, co balón nos pés, quedan 3 minutos, despexa arriba,
Antón Vieites tentaba controlar, non o consigue. Patiño pode prolongar. Na carreira semella que vai gañar Eros. Que berra Eros! Por se non quedaba claro. E despexa coa súa perna zurda. Ollo que pode haber unha perda importante. Xoga Twitter Lugo que lle pega. Balón fora. 0-0, 17,5, Pablo. Se nos acaba isto, tío. Isto eu creo que vai ser a tónica dos partidos, Anxo. Son partidos moi curtos. O nivel, seguramente salvo algunha excepción. É lamentable. Aí podes dicilo, non pasa nada. Non. Non te cortes, é lamentable. Mais ben eu referíame á igualdade entre os equipos e seguramente haberá algunha excepción, non sei cal, tampouco vou dicir nombres que logo quedamos mal, pero a igualdade vai estar aí, os partidos vanse decidir por detalles. Unha moi boa parada de Permuy, se ese gol tivera entrado de Twitter Lugo, o partido mudaba completamente, son detalles. 18 minutos, se ataca Twitter Compos pola banda dereita. Quere xogar atrás, quere canear, chega ben na cobertura na liña defensiva esa segunda liña. Toca Antón Vieites coa caneleira. Obrigatorias, por certo, as caneleiras, importante, unha mala patada pode arruinar o torneo. Ollo balón filtrado, non hai fora de xogo, sí. Fora de xogo, non parecía, pero asubiu fora de xogo. Tampouco temos o 14, pero boa ocasión agora para Twitter Compos. Anulada, non valía, por fora de xogo. Inda así, detivera o Cancerbeiro moi ben, moi seguro, pero a verdade é que nos tiñamos unha panorámica moi boa. Non parecía. Non valía, dixen, un saúdo dende aquí a Alex Gesto, claro que sí. Xogando Twitter Lugo, perfil esquerdo. Xoga Mejuto, e que pitou? Pitou final, pero si queda un minuto. El di que xa acabou. El leva o reloxo, que o marcador está mal e xa está. Cristian, espabila! Aquí na realización din que non rematou o partido nin de coña, que queda un minuto. Nada, vete por aí, berros, 0-0. Terá presa, a cantina creo que xa está aberta, o señor colexiado enteraríase diso. Non sei, hai desempate? Eu creo que non, que un punto xa está, non hai penaltis. Polo tanto, rematou este primeiro encontro, xestos de roubo, pero rematou este primeiro encontro, ocasión máis clara probablemente nas botas do dorsal 11 de Twitter Lugo de Ángel, parou Permuy, que lle podemos dar como se fose un mundial, o trofeo MVP deste debut, deste primeiro encontro da segunda edición da Galiza Twitter Cup, rematou sen goles, un puntiño para cada un, Twitter Compos 0, Twitter Lugo 0. Pablo, vémonos no campo. Podes darlle a xente dorsal, digo, para que logo tomen nota, cando narren outros, se están nos comentarios, para que tomen nota. Eu levo 99, central. Eu levo 6, seguramente, o outro dos centrais, ou sexa que ali nos veremos, compañeiro. Pois nada máis, vémonos no seguinte encontro, que será o Twitter Celta, Twitter Ourense. Lembrade, a final da primeira edición da tempada pasada desta Galiza Twitter Cup, rematou o primeiro encontro, Twitter Compos 0, Twitter Lugo 0.
y medio y ya está. Moi boas, que tal? Comenzamos este segundo partido da Galicia Twitter Cup. Neste caso, repítese esa final da edición pasada. Gañou na Twitter Celta. Veremos se Twitter Ourense pode conseguir, esa revancha. Ao meu lado teño a Madielbo e a Carlos. Moi bo día, aquí estamos no Estadio Manuel Anso Cortizo de Lalín para vivir a repetición da final do ano pasado, como ben decía aquí Dani. Probablemente para moitos un pouco final anticipada, aínda que é moito falar cando estamos aínda comezando o torneo. Teño ao meu lado a Carlos, que tamén vai comentar o partido de hoxe, o partido Celta-Ourense. Muy buenas, pues partido de la jornada sin duda, repetición de la final del año pasado, dos equipos muy fuertes que tienen aspiraciones de llegar lejos en este torneo y que se encuentren en esta primera ronda es un regalo para el fútbol. A ver si también vemos el primer gol de esta edición, algún goliño queremos ver y nada, poco más. También, hay muchas quejas sobre el último arbitraje entre el partido entre Compostela y Lugo. Veremos si en este partido, a ver qué opina la afición, pero sin duda son dos equipos que han mantenido el bloque del año pasado. No ha habido grandes cambios en las plantillas, y es que es cierto que ha habido fichajes importantes en Twitter Ourense. Podemos destacar la llegada de Gol de Morci, de hecho viene desde Cataluña para poder jugar el torneo. Y pues veremos cómo son este primer partido para ambos equipos. Es temprano, tienen que adaptarse e intentar. Es un campo muy grande, además las dimensiones del Manuel Anxo Cortizo. Así que veremos cómo avanza este partido, que está a punto de empezar, y a ver si Twitter Ourense, que tuvo la espinita de la final del año pasado, puede tener una revancha, ¿no? Además, Madielbo, tú eres aficionado del Ourense, ¿no? Sí, Pues lo que comentábamos un poco, juntamos otro año más a toda la comunidad de Twitter Galicia por una causa solidaria. La verdad que un gran trabajo de toda la organización y de todas las personas que han hecho posible que se repita este año el torneo. Así que con ganas de que empiece este segundo partido, esta final anticipada según muchos, pero queda mucho torneo, esto acaba de comenzar. Veremos cómo afecta a los equipos el empezar tan temprano. Vemos que os equipos estánse situándose para comezar. Tamén hai que recordar unha novidade no Ourense. Na portería Corne, o ano pasado non puido estar por lesión. Se lembrades, o ano pasado tivo que sustituílo Gil. Na primeiro partido foi un pouco a situación catastrófica que parecía que o equipo iba a sufrir. Despois recuperouse e chegou a esa final que, como dicimos, podemos ver agora repetida. Seguramente os dos equipos coa lección aprendida, especialmente Ourense, despois de chegar a esa final e non poder lograr levar o torneo para a cidade das Burgas. Empezou o partido saca, leva balóns o Celta, está Varo, aí no número 25, que é un dos xogadores quizáis con máis calidade no toque de balón. Primeiro tanteo dos dos equipos, presiona Ourense arriba. Imos ver se este partido, como decíamos antes, por lo menos trae a salsa dos goles, que é algo que necesitamos. Yo creo que también un factor clave en este tipo de partidos y sobre todo en este torneo va a ser
el físico. Y bueno, Twitter Ourense tiene una ventaja, que tiene una plantilla muy amplia que le puede beneficiar. A ver si saben gestionar bien los cambios y bueno, así aprovechan esa baza a su favor. Pero bueno, lleva atacando Twitter Celta, se prepara para el tiro, nada, la despejó el portero, gol. Pues primer gol del torneo, se adelanta Twitter Celta, llegando al primer minuto del partido. No vemos de quién fue el gol, no sé si visteis ahí alguno. No, a verdade que non identificamos, queda un pouco lonxe aquí a tribuna de Manuel Alonso Cortizo non axuda moito pola distancia ao campo, pero vemos que no minuto, aínda non se cumpriu o minuto 2 de partido, o Celta pois demostrando que quere volver a gañar o torneo, deixando as cousas claras desde o principio, así que Celta 1, Ourense 0. Pues sí, el actual campeón del torneo abre la edición con el primer gol. Vemos que el Ourense tal vez empezó un poco más complicado estos primeros minutos, más despistado, les cuesta un poco más entrar en juego, una pérdida ahí en 2/3 y una contra que termina en ese gol, un disparo que tapa muy bien Corne y el rechace que va para adentro y tenemos el primer gol del torneo. Twitter Z 1, Twitter Ourense 0. Pois imos ver agora se Ourense reacciona. De momento intenta ocupar o campo do Celta, Malcom intentando entrar por banda, metendo o balón ao medio, pero sen moito éxito. E agora, seguramente, o Celta, pois nas contras vai ser aínda máis perigoso, porque xa non ten que arriscar tanto. Temos aí balón ao medio, Corne, portero do Ourense, parece que estaba xogada invalidada. Pues fuera de juego, pero Twitter Celta empieza amenazando desde el primer minuto y bueno, pues ya está dejando muy buenas sensaciones. El Ourense sí que es cierto que empezó algo despistado atrás. Yo creo que también, a mí me comentaron que alguno del Twitter Ourense llegó algo de resaca. No lo sabemos, pero bueno, quizás este primer partido, pero bueno, si os recordáis, el año pasado Ourense ya empezó perdiendo ese primer partido contra el Depor 4-1 y luego, bueno, acabó llegando a la final, así que esto es muy largo. Y por ahora intenta tocar el Ourense con calma, la juega Gael la vuelve a tocar el Ourense, está bueno. Siguen por ahí, nada, la tiene el Ourense sin problema. Va a haber el saque de banda para... Ah, no, falta para Twitter Celta, veremos. Buen pase entre líneas antes que... Metió el medio campo de Twitter Celta, a la espalda, el árbitro pitó fuera de juego, algo ajustado. Vemos que Twitter Celta ha entrado mucho más fuerte que sus rivales al partido. Vamos a hablar al centro, colgado, al medio, córner, la roza, el rechace se va, saque de puerta para Twitter Ourense. Primeros minutos muy buenos de Twitter Celta, que está demostrando que es el campeón y que quiere revalidar título este año. Sí, está claro que entrou moito mellor no partido Celta que Ourense. Ourense ainda está tratando de darse conta que o partido empezou. Levamos 4 minutos e de momento todas as accións están sendo favorables ao Celta. De feito está chegando incluso con perigo, aparte dese primeiro gol tan tempraneiro. Balón aí para Ortiz, que intenta chegar, pero o arsenismo despesa a banda. Estaban tratando de subir Ortiz e Martín Rois polo medio, tratando de reaccionar, como decimos, Ourense a este 1-0. Partidos que duran tan pouco tempo, como 20 minutos, tampouco hai moita marxe de reacción, así que o reaccionan pronto o partido pode se ir. Saca de banda o Celta, balón no córner, pegado aí a banda. O Celta non ten presa, evidentemente, porque o partido vai perfectamente para eles. Trata de recuperar aí Seguín. O balón aí disputa no centro do campo, balón para Varo, que vai ser o que está colocando os balóns con máis sentido, con máis inteligencia, apropiándose un pouco aí do terreo de xogo do centro. E agora ese balón xa en profundidade se parece que non chega. Tamén hai que ter en conta aquí o físico. As primeiras carreiras dos primeiros minutos sí que é máis fácil, agora os equipos tamén van ir seguramente dosificando, que ademais hai que ter en conta que o Lía é longo e hai moitos partidos por diante. Trata de xogar Ourense, Moure, recupera incluso de todas maneiras o Celta. Está prácticamente todos os duelos está saindo vencedor os xogadores celestes e Ourense tratando de contrarrestar ese xogo do Celta e de momento con pouquiño éxito. Vese moitísimo máis cómodo o Celta no partido que o Ourense.
non só polo gol, senón pola sensación que está dando no terreo de xogo. Así que, cando damos 5 minutos, o Celta parece que ten o control do xogo e imos ver se vai ser así a tónica do que queda de partido. Pues sí, tenemos un monólogo total del Celta, segunda falta del partido, que va larga, despeja bien ahora la defensa del Ourense, que intenta buscar la contra, ahora la pierde en el centro del campo, con mucha claridad tiene el centro del campo de Twitter Celta. Está siendo sin duda lo mejor del partido, conecta muy buenos balones. Ese pase justo no fue de lo mejor, atrapa así muchos problemas córner ahora, y a ver si el Ourense logra hacer una buena jugada para meterse en el partido. Al final es solo un gol, todo puede cambiar, es cierto que son partidos cortos, tiene mucho banquillo. Ojo, ahora el pase filtrado, que es muy bueno. Y gran repliegue ahora del Twitter Celta también. Ojo que se puede complicar. Y va a forzar un saque de banda. Vamos a ver si puede ser en esta. Saca rápido Twitter Ourense el balón. A ver qué hace Ortiz. Se la roba bien ahora Celta. Sigue Ortiz. Ahora vamos a ver. Bueno, ahora está pelando bastante mejor el Ourense. Intenta meterse un poco en el partido, intentar tener un control más del medio del campo, que se veían muy superiores el Celta. Vamos a ver si ahora colocan en el centro. Ojo, sí. Y atrapa el Arsenismo. No sé si seguíamos fuera de juego, el árbitro no dijo nada. Y estos 7 minutos, pues bueno, de ida y vuelta. Primera llegada ahora del Ourense. Vamos a ver si son capaces de reaccionar. Si logran replegar mejor, conseguir más posesión en el centro del campo. Esas llegadas, esos centros, tienen jugadores muy físicos. Ojo ahora el pase filtrado. Y de nuevo saque de banda, ahora peligroso, cerca de esa portería del Arsenismo. Sin mucha prisa tampoco el Ourense ahora para sacar. Tienen tiempo, 1 minuto 8. El pase llega a línea de fondo. Llega a segundo palo. El remate. Uy, se envenenaba eso. No toca el Arsenismo. Será saque de puerta para Twitter Celta. Pues empieza a reaccionar un poco el Ourense ahora, ¿no? Sí. Vimos aí o 10 do Ourense Moure, que é un xogador que tamén que ten moita calidade. Colleu o balón en 2 situacións de ataque. Meteu ese balón ao centro, Martín Rois non puido controlar. E agora nesta última xogada que acabamos de ver como Malco probando un pouco ese tiro que ao final casi sorprende al Arsenismo, pero o balón foi fora. Temos aí a Malco, Rois, tratando de triangular en frontal da área do Celta, pero o Celta recupera, agora con poucos homes, tratando de buscar a contra, xa con Ourense moi replegado, xa con pechando os ocos, pero ainda así o Celta está tratando de chegar. Aí temos aí a Dubichan facendo unha xogada moi boa, fallou no remate, pero foise de todos pola banda esquerda e acabou lanzando por arriba da portería de Corne. Así que parece que esa é a tónica do partido, Ourense tratando de conseguir esa posición de balón que lle dea ocasións de igualar, pero o Celta nas contras, pois ese perigo que sabemos que teñen, porque hai xogadores de calidade na dianteira. Sobre todo Twitter Celta, y no solo la delantera, sino es todo el equipo. Yo lo veo uno de los equipos más completos. Portería tiene una bestia como lo es el Arsenismo al final, que el año pasado ya fue uno de los héroes del torneo. Bueno, intenta nada fuera de juego la... Pero bueno, lo que íbamos diciendo, al final Twitter Celta tiene un equipo muy completo, muy compacto, y para mí sin duda son los principales candidatos a repetir ese campeonato. Veremos lo que acaba pasando. Sí, están deixando claro, é dicir, chega un primeiro partido contra o supostamente o outro rival forte, o da final, desde o minuto 1, pois moi concentrados, moi profesionais, podíamos dicir casi, non? E co bloque, creo que sabendo moi ben xa tamén da experiencia do ano pasado de como hai que facer para gañar este torneo, e en cambio Ourense, pois costoulle ese primeiro gol. Trata de buscar xogadas, de tamén facer o seu xogo por banda. Agora temos aquí a Moure pola banda esquerda, que é un xogador con calidade, que pode colocar o balón. Ben colocado a Martín Rois en portería, pero o tiro moi frouxo, moi fácil para o Arsenismo, que, como decía por aquí Dani, é un dos xogadores máis importantes, sen dúbida, do Celta, que tamén o foi ano pasado. Precisamente por iso colocámoslo no edit da convocatoria como figura do equipo, porque, bueno, hai máis xogadores bons dentro do conxunto celeste, pero o Arsenismo é unha das claves, e seguramente unha das claves do torneo deste ano, como foi do ano pasado.
Luego también vemos ahí en la banda, Pablo Dinovita prepara cambios. A ver qué plantea ahora, pero bueno, quizás, ojo, Twitter Ourense que se acerca al área. Pues piden penalti, no señala nada, pedían penalti, pero jugada polémica, protesta Ourense. Sí, parecía falta, non sei se sobre a liña ou fora da liña, pero o árbitro de iso claro que non pita nada, non viu que fose falta nin penalti. Protesta o banco do Ourense, o entrenador Daniel, e agora, como decíamos, pues un cambio masivo nos dos equipos. Prácticamente a metade do partido pois cambian por completo, supostamente, evidentemente tamén por o tema físico, que tratar de aguantar estes 10 minutos e hai que cambiar pernas. Sí, ya ha pasado el Ecuador del partido, visto lo visto, partido de vuelta, muchos repliegues, muchos ataques, ya esas piernas pesan, ahora vemos ese centro que se marcha a saque de puerta. Y yo creo que si algo hay que destacar de este partido es que todo el ataque de Twitter Ourense está pasando por Moure. Ahora mismo está siendo sin duda lo mejor del medio del campo del Ourense, gracias a él están llegando a puerta, también está haciendo labores defensivas en las presiones. Y veremos ahora si el equipo de Dani es capaz de ir a presionar, robar balones y en alguna de estas empatar el partido. Sí, algún cambio incluso táctico, vemos aí a Anxiño que empezou o partido de central e agora Ourense meteu no medio centro, un xogador de altura, de forza, para tratar de conseguir eses balóns que quedan divididos. Falta agora de Seguín, ataca o Celta, vai ter unha xogada en ataque para poder enfriar un pouquiño o partido, que é o que lle convén agora o equipo celeste, e Ourense, pois vendo como van pasando os minutos, estamos no minuto 13, e a pesar desas achegamentos, que non foron tampouco ocasións moi claras, o partido continúa con esa tónica, ese 1-0, que parece de momento que non se vai mover. Ataque de Ourense, balón para Seguín pola banda dereita, están esperando Rois no centro, chega Seguín, vai ser saque de esquina, desde o recuncho vai sacar Ourense tratando de a ver si desta maneira pues consigue ameazar a porta del arsenismo. Y por ahora el Celta, bueno, pues a intentar aguantar. Muy importante comenzar ganando en este tipo de torneos. Una victoria te da muchísima confianza, pero bueno, no significa nada. Al final quedan 4 partidos contando este, pero bueno, ahí va el centro del Ourense, lo despeja el arsenismo sin problemas y vuelve el balón para el campo del Ourense. Bueno, lo está intentando ahora el Ourense, el Celta con un plan más defensivo, pero por ahora aguantando. Quedan prácticamente 6 minutos de encuentro, veremos cómo aguanta Twitter Celta, pero ahora va a la contra. Si ataca agora Celta, o Celta con 2 xogadores, balón que no está habilitado, parece ser, pero detén Corne, falla unha ocasión moi clara do Celta, que realmente acaba de fallar o 2-0. Pues sí, hemos tenido la ocasión casi más clara del partido. Parecía en primera instancia fuera de juego, el árbitro no levanta la mano, hay también indignación por esa parte en el banquillo de Twitter Ourense y vaya paradón de Corne, que se ha reivindicado ahí como portero. Estamos viendo que Twitter Celta manda muy buenos pases a la espalda de la defensa y yo creo que los están matando con eso. Ahora han tenido una ocasión clara de casi matar el partido, en el minuto 15 ponerse 2-0 y la han desaprovechado. Veremos ahora si esto no les pasa factura, desaprovechan oportunidades, si Ourense en algún centro que puedan meter empate en este partido. Sí, de todas maneiras a sensación que está dando Ourense un pouco de desesperación, non? De que non lle están saindo as cousas como eles contaba, non? Non sei se tomaron este partido un pouco como revancha do ano pasado, pero desde logo non están saindo as cousas nese sentido, buscando igualar un pouco o Celta. Parece que os mellores minutos do Ourense pasaron, agora xa está se convertindo un partido de centro de campo no que non están sucedendo grandes cousas e o que está sucedendo en certo caso é un pouco que o Celta parece que está máis cerca do 2-0 que o Ourense de empatar. Todos xeitos temos aí Ourense tratando de atacar, sobre todo últimamente por a banda dereita, seguín buscando centros, pero está bloqueando moi ben esas xogadas o Celta tanto en banda como no centro. Tenemos aí a Varo
a Varo dirixíndose aos comentaristas. Varo, que é un dos mellores xogadores do Celta, agora está no banquillo. O Celta xogando un pouco o seu xogo, xestionando ben os minutos, quedan 5 minutiños, pero creo que o partido vai morrer aquí, se non cambia moito a dinámica. Sí, tal vez el Ourense está un poquito parando al Celta a base de faltas. Creo que ya es la cuarta del partido que recibe el equipo de Vigo. Están tal vez también matando esto el partido. Le da mucha calma. Ahora Daniel va a meter cambios, parece. A ver si con esta incorporación. No, se esperará, imagino, a un balón en ataque. Vamos a ver ahora el centro de Twitter Celta, que va y de nuevo Corne la atrapa. Hombre, yo creo que también Corne es de hablar que está haciendo buen partido. Si solo van 1-0, ahora mismo es gracias a Corne. Vamos a ver, ojo, casi se descomplica ese balón en el centro del campo a Twitter Celta. El arsenismo con el balón, poco presionado ahí. Vamos a ver ahora, ojo, la falta y ley de la ventaja. No, y la pita. Jugada muy polémica. El árbitro acaba de cortar una oportunidad que era muy clara para Twitter Ourense. Sinceramente, no sé muy bien qué ha pitado. Que ainda estamos vendo agora que non sabemos se está pitando a favor do Celta ou do Ourense. Parece que unha falta a favor do Ourense, pero que non estaba xogando na área xa para rematar. Yo no veo muy bien el sentido a cortar esa jugada, que podía significar el empate, pero bueno, falta favorable al Ourense, falta peligrosa, pero bueno, protesta todo el banquillo del conjunto ourensano. Veremos si puede aprovechar esta oportunidad, ya llegando al tramo final del encuentro. Sí, vai Moure, parece que vai ser o encargado de lanzar esta falta, colocando aí a barreira Larsenismo. Pode ser a ocasión máis clara que lle queda Ourense no partido. Vai Moure, raso, pero detén en 2 tempos Larsenismo sen moito problema. Pues sí, complicada la decisión del árbitro, sobre todo cuando ya habían pasado varios segundos, todos entendíamos que era ley de la ventaja, e indignación total en el banquillo del Ourense por segunda o tercera vez en este partido. También ha hecho cambios Dani para estos 2 últimos minutos. Ojo, ahora el pase filtrado entre la defensa. Atrás para Moure, que puede colgar el centro, recorta, se tira hacia adentro, el chut a las manos del arsenismo también, que está muy seguro bajo palos un año más. Haciéndole un poco de tiempo, saca en corto a ese lateral izquierdo, una banda. Sigue ese lateral, se incorpora ya en campo enemigo. El pase y ahí sí que acierta el árbitro. Claro, fuera de juego. Ahora todo el banquillo de Twitter Ourense de pie. Un poquito ahí con comentarios con la grada. Yo quería preguntaros a ambos si, bueno, ¿creéis que el arbitraje, por lo que estábamos viendo, parece que va a ser un poco protagonista en esta Galicia Twitter Cup 2026? Lugo tuvo, bueno, esa acción al final que bueno, pitaron el partido en teoría antes de tiempo. Ahora Ourense también esas 2 acciones que, bueno, pero bueno, ahora va Twitter Celta a la contra, intenta el pase, nada, la recorta Ourense, que va al ataque. Sí, esas 2 xogadas, lógicamente vai se falar moito das dúas, do posible penalti a Ortiz e desa xogada na que non deixou continuar. Temos agora outra ocasión. O Ourense está intentando chegar, pero o larsenismo está sendo bastante seguro, non hai forma de atopar aí un oco. También yo quería comentar que también los ataques del Ourense, los tiros, no terminan tampoco de ser realmente peligrosos, y el larsenismo no está teniendo tampoco excesivo problema en detenerlos. Sí, el Ourense está llegando mucho. Ojo ahora del Twitter Celta, de nuevo Corne, otra gran parada. Decías antes y, hombre, lógicamente en este partido sobre todo el árbitro está siendo uno de los protagonistas. Ojo, vamos a ver que esto puede ser el último ataque del partido. Pase de Twitter Ourense, busca de zafarse del defensa, despeja al Ourense, puede ser el final. Y tenemos final en este segundo partido de la primera jornada. Gana Twitter Celta 1-0 al Ourense. No obtienen su venganza. Nada, un gusto haber narrado este partido, con polémicas incluidas, goles, un partidazo, la verdad, después de ese primer partido. Y nos vemos en el siguiente, que es un
Twitter Depor, Twitter Pontevedra, partidazo también de esta jornada. Que tal? Pois aquí seguimos na Galicia Twitter Cup, quenda para o terceiro partido, Twitter Depor, Twitter Pontevedra. Vaya comentarista que teño, vaya partido vamos a vivir. Erosiño, que tal? Como estás? ¿Qué tal, Antón? ¿Cómo estamos? Pues sí, un auténtico partidazo que temos aquí diante no Manuel Anxo Cortizo de Lalín. Todo un campazo e unha festa do fútbol galego, ¿no? A que temos hoxe. Temos un terceiro en Discordia aquí tamén que está sentado. Manu César 98, non sei se quere dicir algo sobre o partido, o noso ou o deles, ou o que ven agora. Hola, ¿qué tal? Bueno, nada, aquí yo estoy de scouting, la verdad, en plan, me falta la cerveza, pero para el siguiente partido no os preocupéis que me la pido, así que vamos a disfrutar de esta jornada y que gane el Compus.
Bueno, vamos a repasar las convocatorias a que van a debutar tanto Depor como Pontevedra. No sé quién es el local, dame absolutamente igual. A ver, está no marcador. Depor local, Pontevedra visitante. No Depor convocatoria. Voy aquí agora monopolizar o micro durante un minuto. Convocatoria José Sinouvismo, Brunks, Straviz, Carlitos, Arizmenda, Barberismo, Souto, Taboada, El Piraguas, Dani BG, Abelenda, Naveira, Cris, Diego, Simismo, Alba, Oturco, Reguengo, Totakeki, Manu, José Abraldes, Martín Míguez, Insuade, Andre e Champi Muros, a destra Pablo González e aí staff, Xerxiño e Ícar. Por parte do Pontevedra, Raúl Cajetalino, Corredoira, Veiga, Dani, Quickblow, Mario, Richard, Martín, Iván, Oujo, Alainismo, Breo, Yelquismo, Brian, Piti, Arosa e Anxo Tato, a destra Fondo Granate. Bueno, repasar as convocatorias. O Depor vende facer último o ano pasado e o Pontevedra estreas en esta Galicia Tour Cup. Sí, a verdad, hai que verse como fixo o Deportivo para refacerse despois do ano pasado. Outros debutantes, ¿no? Además do glorioso Twitter Compos, pues Twitter Pontevedra, que imos ver como arrinca este torneo. Importante dar un paso firme ao comezar para despois asegurar esa clasificación aos play-off. A ver que acontece, xa imos con retraso, isto é habitual na Liga Tour Cup, son as 10:47, estamos para o partido que estaba programado para as 10:35, bueno, 12 minutos de retraso, non pasa nada, descanso largo como na final do Mundial, e xa está, xa está. Efectivamente, agora vai sair a banda de gaitas de Lalín para facer un pouco de show, pouca cousa máis. Aquí seguimos agardando a que comecen a entrar os protagonistas no retángulo de xogo. Xa o primeiro que podo dicir é que vin por aí o gardameta suplente do Pontevedra que ten camiseta térmica posta, Só digo, o árbitro é Santi de Twitter Celta. Que a subir Twitter Celta a Twitter D, por qué? Bueno, hai que ver, ¿no? Hai que ver, además Santi, a ver a parcialidade, ¿no? Voy a decir una cosa. Torneo regalado. Bueno, aí están xa os protagonistas no terreo de xogo, cos 11 iniciais. Anxo Tato está de titular, non sei se sabemos, se confiamos en que sexa un dos mellores. Claro, el probablemente non fixera isto comigo aí cando xogamos nós, pero eu teño que darlle bola, darlle coma e tal. Creo que se vai a poñer de pivote de central. Sí, a verdad, pode ser un dos eixos da zaga pontevedresa e logo imos ver no Depor a ver como parten, que propostas, ¿no? Teñen os dous equipos, se van a combinación, se van ao fútbol atractivo ou destructivo, ¿no? Pois nada, 11 menos 12 minutos da mañá. Hai que lembrar que estamos aquí no Manuel Anxo Cortizo de Lalín. Non cheo a rebosar, pero case. Entón, a xente que queira vir que vaya vindo, porque sitios para aparcar non quedan moitos. Sí, a verdade, é o malo de que a mitad sexamos de fora de Lalín, que pouco sitio hai para aparcar, pero que sí que está, o que sí que é este torneo é toda unha festa do fútbol galego, das contas tuiteiras, é unha forma de desvirtualizar a tantísima xente que tamén eu creo que é o máis fermoso do encontro de hoxe. A invasión de campo nestes intres, non sei se hai sorteo, supoño tamén, entendo, e hai troco, foto, tamén foto. Bueno, pois seguimos nos prolegómenos do partido, aí está Anxo Tato xa ordenando e mandando aí ao equipo. A da camiseta do Depor non sei se queres decir algo, falábamos aquí que a min me lembra un pouco ao Hércules. A min gústame, sí, un pouco flow Hércules, pero bueno, tamén con esa inspiración retro. A do Pontevedra tamén está moi chula, con ese granate dourado. A verdade é que todas as camisetas están genial. Menos a nosa. Bueno, a nosa match worn, É dos Alvines, está ajustadita, tío, para marcar músculo. Match worn. A min gustan os detalles en rosa, pero bueno, sí que é certo que podía estar mellor. Pero para o ano que é para que nos inviten o ano que ven, que igual nos invitan. A miña do Depor asemellase a do Arzúa tamén. Sí, un aire. Sí. Bueno, pois repasamos clasificación. Compos e Lugo 1 punto, Celta 3, Unión Deportiva Ourense 0. Perfecto. A mí malame. A min tamén, con ir sumando de un en un, chega. Así que vamos a ver como vai avanzando. Pero que con 4 están na siguiente ronda. Sí, pode ser esa a estimación, pero bueno, a ver o que van sumando o resto. Eu encontro que Antón xa está a piques de comezar. Non sei se vos parece un pouco o porteiro do Pontevedra, un pouco falta e un pouco de altura, non?
Un pouco, a ver, eu suelo ver desde as alturas, eu son moi malo para dicir se alguén é alto ou baixo, pero bueno, un pouco retaquiño. Sí, xa comentamos que é un pouco anulo mufa calquera xogada polémica, veremos o que pasa con ese árbitro que temos deste partido. Efectuado o sorteo de campos, vai a mover o Depor. E hai cánticos por parte da xente do Celta, non? Onde está o barberismo? Sí. Moi ben, así me gusta, os do Depor tamén se suman. Onde está barberismo? Non o vemos. Comeza o encontro. Arranca o partido este Depor Pontevedra, o primeiro balón que é para o Depor. Lembramos partidos a 20 minutos onde probablemente o que marque gañe, porque non hai moito tempo para que pasen moitas cousas, a verdade. Sí, a verdade, de feito, se encaixas moito, hai que facerse mirar, hai que os adestradores ten que mirar un pouquiño as súas zagas, os seus bloques, pero polo de agora que é o Depor o que leva ese control do balón na medular agora mesmo. E a xente que ven aquí á sombra, porque xa rasca aquí a temperatura en la liña. Hai calor nesta mañá de 18 de xullo no Manuel Anxo Cortizo. Ese balón para Depor, Pontevedra que non tocou o balón nestes primeiros 40 segundos do partido. Ese esférico que se filtraba aí na defensa Granate vai a ser saque de banda a prol do Depor, que xa vimos como quería buscar o troco de orientación. Sí, a verdade, estaban aquí combinando en banda dereita, pode que o xogo parta bastante deste lado, pero ollo Pontevedra porque se acaba de facer co balón con bastante solidez defensiva. Aí a ten Anxo. Mira Anxo como toca o balón, como pisa, tira e busca ese balón longo combinado. Buscaba aí o dorsal 79 que Piti. Ese balón que para Pontevedra, mira na frontal o remate directamente as mans do porteiro do Depor. Moi ben aí Piti peleando ese balón aéreo, non era sinxelo, conseguiu gañar ya a Estraviz o duelo para despois poder encarar e encontrar o seu compañeiro para o disparo. Matou Manu, pero foi as mans do porteiro do Depor. Primeiro tiro a porta para Pontevedra, mira que vai a presión alta e recupera o balón, faise forte o cadro Granate. Anxo tocando de primeiras, aí o balón en 3/4 de campo, apertura que é defectuosa, saque de banda para o Depor. Sí, foi un paso oco, ¿no? O oco que había xusto entre banquillo e banquillo. Xusto entre os dous, que o que tiña que ir o balón nese oco foi o pase. Aí está, efectividade pura e agora pues sacará o Depor. Bueno, para que non se note as cores. Torneo amañado. Bueno. Increíble, Santi. E aí outro saque de banda prol do Deportivo. Do árbitro non sei nin que opinar, É que non leva o crono tampouco, bueno, con tal de que leve chifro para subiar algo, sei que hai algo. Mira ese balón a prol do Depor, a carreira vai a chegar o porteiro Granate, o porteiro do Pontevedra, o dorsal 23 Lino. Sí, buscaban aí a Alba o espacio, bastante velocidade por banda dereita, pero non conseguiu chegar o balón, anticipouse ben o guardarredes. A xente que continúa invocando a barberismo e continúa xogando Depor, que agora que se fixo tamén un pouco dominador do partido no 3 da primeira e única, 0-0. O balón que recupera Pontevedra. Sí, por lo de agora o Depor un pouco máis asociativo, o Pontevedra tamén lle gusta combinar, tamén quere asociarse rápido, buscar paredes, sobre todo buscando a Anxo, enlazando o xogo, pero polo de agora un pouquiño máis do Depor. Aí está Anxo que se mete tamén entre centrais para dar salida, total, leyenda absoluta, saque de banda prol do Pontevedra, posición de lateral esquerdo, vai a mover o capitán do cadro Granate, non aparece resaltado que é o capitán, así que o capitán do cadro Granate, recupera o Depor, bueno. Ese aí buscaba a bicicleta, aparece Anxo para recuperar ese esférico, a prol do equipo Granate, marcha de segundo, continúa buscando marchar do terceiro, apertura que boa, tamén para o equipo Granate, pero que busca de novo vir por dentro e mover nesa banda esquerda con Oujo. Sí, o que a perdeu Reguengo, que me está parecendo do máis destacado nestes primeiros 4 minutos de encontro xa, bastante ben nesa combinación, aí que se quixo lucir un pouco con esa bicicleta, pero bueno, o caneo que non lle saiu. Salta sorpresa, o árbitro subiu unha falta en contra do Depor.
Non protestaron os xogadores do Depor, tamén hai que dicilo. Sí, pode ser clara. Pode que fose... Entendo que é clara. Pode que fose clara. Vamos a ver o que busca o Pontevedra. Pongo máis alto a centrar. Iso significa que o resto non a saben sacar, non a saben levantar, non? Pois se o máis alto é o que ten que centrar o balón. Ollo, porque vai centro, se está sinalando... 2 ao remate. Pa que máis? Mira ese balón que se quería aí envenenar o centro xute que se marche directamente fora. Sí, boas intencións levaba ese balón de Anxo, pero non atopou o rematador. Mira que subiu un dos centrais, subiu o dorsal número 6, que é Quickblo, pero que non chegou a rematar por moi pouquiño. O partido está equilibrado, vemos o Depor que está tamén un pouco incómodo porque non dá saído aí ben da primeira liña de presión do Pontevedra, que tampouco é que sexa asfixiante. No, a verdad é que, bueno, están esperando en bloque medio, podemos decir, algo que tamén é incómodo, pero bueno, o Deportivo que non está atopando esa fluidez e esa pérdida. Mira que recuperación do Pontevedra, busca rematar, toca en curto, agora sí de zurda, ese balón que chega tamén ás mans de novo do porteiro do Depor. E o Pontevedra que ten unha cousa clara, recupera e tira. Sí, é importante, Non hai que acabar xogada. Teñen claro que un gol é o que dicíamos antes, ¿no? Que se pode dar a victoria casi instantáneamente e hai que rematar as xogadas. O Depor atrás quería facer unha comparación que non vou facer. E de novo recupera o Pontevedra, agora falta Brol do Depor. Sí, a verdade é que rascou un pouquiño na recuperación, pero o Deportivo que necesita máis firmeza atrás porque o Pontevedra é o que dicimos, recupera, sae rápido e golpea. Ese balón que agora é para o Depor, mira que ven cargando con máis xente. Agora que o equipo Granate, nesa banda esquerda, vai a recuperar o Pontevedra, que está ben. O tipo que está aí na banda dereita do Pontevedra, por lo menos parece fuertecito. Sí, a verdad. Está amazado, un perfil físico, haberá que ver. Mira que ven o Depor cargando agora nesta banda dereita por mediación do número 25 de Alba. Quere sacar ao centro, directamente ás mans do porteiro. Sí, moi sólido, bueno, non sei se é Raúl Cajeta ou Lino, porque non lle É Lino. É Lino. Sí. Pois bastante sólido Lino aí por arriba, o Pontevedra, verticalidade pura. Xa recuperou de novo o Depor, mira agora que quería saltar a presión o Pontevedra, o balón longo e a seguir, e aí hai que falar a comunicación, Anxo coa cabeza para xogar de novo para o Pontevedra, tocou de primeiras, aí concretamente Mario, e de novo vai o balón para o 7, ai non, que é o 79, espérate, é Piti, mira que marcha, 3 cuartos de campo, está un só ali na banda dereita, a xogada pedía o pase na banda dereita, e parou a contra o Depor coa falta. Sí, Piti desequilibrante, estamos vendo como intenta regatear, intenta encarar, pero bueno, aí tiveno que trabar porque senón a xogada podía ser moito máis perigosa. Pois vai Noa, pelota parada para o Pontevedra, colle o balón. Sí. Colle o balón o 7, Mario. É zurdo, porque vimos antes que está partindo de banda dereita. Veremos que centro pon, non buscan o remate 5, 6 futbolistas. 5 do Pontevedra, ese balón, vamos a ver, segundo pau. Aí está ese balón, segundo pau como se apuxera eu. Sí, a verdad. foi pa fora. Non pa fora do campo, polo menos, da instalación. Da instalación, sí. Pero foi pa fora. Das grandes instalacións que temos aquí en Lalín, novo equipo da terceira división, moitos anos despois, que cede este campo, estas instalacións para a Galicia Tutor Cup, porque estamos obviamente moi agradecidos aquí. Ollo con Lalín, Ollo con Lalín porque está montando un equipo ás ordes de Iván Carril que pode dar moito que falar, Haberá tempo para comentarlo, pero xa os medios de comunicación referencia do fútbol galego veñen avisando o Lalín. Sí, a verdade é que estamos aí comentando, pero... Que miremos os comentarios de YouTube. Temos comentario e todo. Temos comentarios, bueno. É que aquí non nos avisaron de nada. Eu cheguei aquí, collín o micro e non sabía nin que temos comentario. Grazas a toda a xente que nos está vendo, a esta hora da mañá, que como dicía Abel Caballero, pues pode ser 1 millón de persoas as que nos están vendo aquí hoxe. Seguramente. Como se chama? Galicia Twitter Cup. Se Anxo anota gol, como cantará a retransmisión? Pregunta ERG8888. Claro, depende de quen retransmite. Eu estou obrigado a cantarlo como se fora o gol da final do Mundial. Se hai outra xente... Hai ordes. Claro, eu ordes. Eu teño ordes do meu xefe directo.
Mary G7675, pon aí un vamos. Vamos. Non sei si creo que Erg8888 que tamén puxo antes, nesa xogada debería entrar o VAR a revisalo con B. Temos aquí toda a xente da Twitterudo detrás. E puxo por aquí Airas, que vou a ler o comentario literal. Hai que andar con ollo, non vai a ser que Twitter Lugo aproveite o descanso entre partidos para fichar algún xogador da Twitterudo. Non sei se hai algo que queredes decir. Se hai trasvase ou algo de... Fala no campo. Outra cousa importante, JB10/baixa RCD, no quedéis último, por favor, Forza Depor. Cuidado, É fácil superar a marca do Depor do ano pasado. Ese é un pouco o mellor, que só poden ir a mellor. Con sumar un punto, ao mellor xa chega. Xa chega. Bueno, pelota parada pro do Depor, que miramos aquí os comentarios e desinhibimos un pouco o partido. O entrenador xa dando as directrices, vamos a ver como sale. A pizarra, 10, primeira parte, única parte, vai ese... Bueno, Sale mal. Mandou unha Twitter Celta, obcecouse aí cos... Apupos asubidos de parte de Twitter Celta ao árbitro, cuidado. Sí, a verdad. Temos outro comentario que é de Amy Claudi 524, que primera ref ni que nada, este es el verdadero fútbol de barro. Sí. A verdad que sí, de barro... A mí que chame fútbol xa me reconforta por dentro. Sí, a verdad, parece, non sei, fútbol de la Meira. Fútbol de la Meira. Digamos que o campo non vai acorde a nivel futbolístico. Fútbol de alcohol, moito máis. Fútbol de alcohol, sí. O balón para o Pontevedra, que xa anda atrás, con calma, Anxo que conduce, o Depor que aguanta aí, recuando metros, non lle quema balón aí a Anxo, e mete ese balón longo buscando a Piti fora de xogo, que é imposible que vera o colexiado. A verdade é que moito mérito pitar todos estes foros de xogo, Twitter Celta, pois que apreta, non? Apreta o seu xogador, o primeiro goleador desta Galiza Twitter Cup. Sí. Acaba de... Hai que tamén enfocaremos un pouco. O que pasa é que vai andando o colexiado, pero bueno, igual é que lle cansa. O colexiado protesta máis que os xogadores, é increíble. Protesta máis o colexiado que os xogadores. Acaba de chegar aquí unha lenda da retransmisión, as retransmisións galegas como Fer Romero. Madrugar non quixo, pois son as 11 da mañá. Pero vai a monopolizar o micro na segunda xornada, vai a monopolizar o micro e narrar a segunda xornada. A ver que di da xente que hoxe está aquí agora mesmo narrando, a ver que di Fer despois. Bueno, quero oílo, despois vou poñer o partido para ver que comentarios houbo, Sí. Vou pasar nota. O partido parado agora nestes momentos e o balón para Twitter Pontevedra. Bueno, o deporte, hai que oxigenar. Hai trocos no Pontevedra que empezan a rotar pezas, pero vamos a ver como lle sale. Bueno, hai unha caída. Mira que continúa ese balón aí, o dorsal 7 de novo coa zurda. E o balón as mans do porteiro do Depor, que é o que máis traballo está a ter, probablemente dos dous neste 12 de partido. Agora Anxo a piques de liala, mira, decide frenarse, deixar de correr e recupera Pontevedra. Agora a presión alta que vai do Depor, que eres de atrás, hai que reventala ou teñen a cabeza para seguir xogando. Mira que ben, que maravilla. Só vou dicir unha cousa, namoreime do fútbol por dúas cousas, a paixón do meu pai e a espaldiña da Arizmenda, Madre mía, que barbaridade de movimento técnico. Aí quería buscar tamén de novo o balón o Pontevedra arriba, vai a recuperar o Depor nesa posición de lateral esquerdo. Eu xa escoito demasiado ruido, A xente está moi arriba, moi metida. Eso son as 11:04 minutos da mañá, imagínate as 5. Ainda non empezamos a xen Bermú. Promete aventuras. Sí, a verdad. Aventuras longas. Vai ser máis aventura que fútbol. Cando acabemos vamos para aí. Bueno, que temos que quecer para o seguinte partido. Claro. Pero bueno, como somos as estrelas do equipo, chegamos tarde e non pasa nada. Mira onde vai o porteiro a reventar o balón. A verdade é que o que demostrou Twitter Campus foi solidez atrás. Outra cousa non. No, Fútbol o resto no. Tamén polas horas. Mira ese balón. Agora para o Depor. Aí está. Pode meter o pase da morte segundo. Providencia Lanxo. Facendo un estiramento aí prácticamente de Rubi. E continúa o Depor atacando. Eso é fora de xogo. Colexiado di que non. Que non. Co brazo en alto, co man alto, di que non é fora de xogo. Vímoslo claro dende aquí. Recupera o Pontevedra. E logo xogará Twitter Racing, que parece máis o Ordes que o Racing, xa cho digo. Literalmente, sí, a verdad. Están aí preparados.
pero ollo con ese dorsal 31, que aquí non nos aparece. Bueno, Pero ollo con ese desmarque que casi foi bueno, sin o case, foi a xogada máis perigosa do que levamos de encontro cando falta pouco máis de 5 minutos para chegar ao final. Partido moi igualado. Continúa. Fai un análisis. Partido moi igualado, dous equipos que a verdade están bastante traballados no táctico. Penso que Pontevedra máis Amarrategui e despois ir rápido a contra, e o Depor sí que é verdade que intenta combinar, a veces con máis soltura, outras con menos, pero bueno, non sei quen pode levar o partido, a verdade. Penso que pode acabar 0-0, porque a verdade vexo moi parello no campo. Señora, ten vostede un 0-0, ten pinta, Aí vai atacando Pontevedra, pode ser esta, Mira o mal do comentarista, mira Pitti. Tira unha bicicleta, pode pegarlle. Pitti! Sacou as mans do Depor, que xogada. Vense arriba, cadra Granate, continúa ese balón no área. O remate de zurda, baixo, porteiro Depor seguro, pero en 2 tempos. MVP deste partido, sen lugar a dúbidas, Pitti, Sí. Desequilibrando en da esquerda, un dolor de todas as dores que pode haber no corpo humano, pois é o que está sendo Pitti para a zaga deportivista. Teñen 2 extremos vos, o Pontevedra, estamos a ver canto lle dura a gasolina porque está xogando todo o partido. Aí agora pode recuperar o Depor, ese balón para o Pontevedra, vai a ser finalmente de novo a prol do guardameta o Depor 4 para o final. Sí, pero está claro que o Depor agora tócalle sufrir porque o Pontevedra está se vindo arriba, está gañando metros, esa presión e robos, mira, outra vez que casi a perde o Deportivo, de feito, bueno, librarona de milagre. Sae a trompicóns, pero sae para volver para atrás, Un pouco. A portería está lá, faltan as frechas indicando onde está a portería do Depor. Agora mira como quere sair. Era fora de xogo, ese balón pasaba. Quere recuperar o Pontevedra no círculo central, que quere buscar o gol, O gol da victoria. Mira Anxo, que se pode incorporar ao ataque. Abre na esquerda. Anxo para Pitti, un pouco que quere xogar, Balones a Parrales. Aí está Pitti. Mira Pitti que tiene unha elástica. Pitti entra en área. Máis de Pitti. Continúa. Acaba de sacar o Depor. Bueno. É que Pitti parecía que se iba a emborrachar de balón, pero non, ollo, que o partido está tolo, Ollo que venga contra o Depor. Bueno, fora de xogo, pero criminal. Pero criminal ese fora de xogo. Será posesión a prol do Pontevedra. Mira que Pitti en esa xogada parecía que se podía emborrachar de balón, non? Que estaba aí un pouco liado, pero sacou un bo disparo. Foi un defensor do Depor que a sacou, non hemos visto quen, pero providencial, Seguimos 0-0 no 17, 3 para a final. A verdade que o partido ten ocasións, non é un 0-0 aburrido, non é o noso 0-0. Efectivamente, pero no, bueno, dúas propostas un pouco máis atractivas e logo a nosa que é bocadillo de cemento XXL. É o que nos gusta, O balón, non hai balóns, pero tampouco hai engadido, Estou a 20, porque non haxa balóns non se engade un minuto máis. No. É que se engade un minuto máis algún voto ao fígado. Bueno, vai a mover o Pontevedra. Estamos no 18, quedan 2 minutos, por tanto queda como moito 2 oportunidades, Vamos a ver se nos puxeron algo máis. Mira, King Oscarito que pregunta cando entra Aubameyang. Fichajazo. Xogará hoxe no Vero Boquete, non? O Gallá, Non creo. O Gallá. Varo Staff que pon Madialevo tú a Ude non puido robarnos. Mira, Pitti. ¡Qué parada, Pitti! ¡Gol! ¡Gol de Pontevedra! ¡Gol! Do equipo da Boa Vila, vence arriba o Cadro Granate. O gol de Pitti, o gol merecido, do que máis o buscou. Adiántase o Pontevedra no 18,5, Depor 0, Pontevedra 1. A verdade é que tal cual. Estaba sendo o mellor xogador do encontro, estaba sendo claramente o MVP, merecía o gol. Atopouno nun rexeite a un disparo seu. Gran intervención do porteiro. Hai que, sí, o mellor do Depor é o porteiro, Hai que especial énfase nese Compos Pontevedra que será 3:30, primeiro despois de comer. Ese tipo non recibe, xa cho digo, se recibe a espinilla. Bueno, temos varios mensaxes máis, varios staff que pon estou no baño obrando. Mira, caí providencial, o porteiro do Pontevedra que se vai ao chan. Conta do colexiado. Mira que ten que sacar o de córner, Sacou. Pois Varo que di que lle spoileou a grada.
o gol, estaba aí no baño, non puido máis. Outro, Marcos Piedras, que pon Antón guapo ti, Marcos. Claro que sí. TQHT, gran Oxe, podcast. Ollo, TQHT, se vai a Braga que o diga Marcos Piedras, porque igual se empezan a viaxar ao 18 de xullo. Hai algúns que viven moi ben, Sí, Hai sí, algúns sí, que sí. viven moi ben, se empezan a viaxar ao hai 18 de xullo. que empezar a pensar nas viaxes por Europa. Ollo! Gol do Pontevedra do 7, do que estaba tamén sendo mellor xunto a Pilti nesa banda dereita. Ese zurdazo, marca Mario, marca o Pontevedra 2-0. O Pontevedra líder. Líder polo gol a verás. Que din? Onde está non sei quen? Pero sí, 2-0, os dous extremos, ¿no? É o Pontevedra os extremos. Sí, igual sí. que a España de la Fuente, a España os extremos, pues Pontevedra igual. Antes digo do 0-0 e antes vence arriba Pontevedra para calarme a boca, non? Moi ben, Nuste. Mira, remata o partido, vence o Pontevedra, que saca a súa candidatura de estamos aquí. Favorito, un dos favoritos, de por 0, Pontevedra 2. Gran retransmisión aquí por parte de Erosiño, Manu César, estivemos todos. E agora deixamos a fondo vermello que van a narrar. Bueno. Cuidado. Esto, vamos, ten perigo, Imos- Poñede as gafas para escoitar ben este partido. Imos de medio de referencia en medio de referencia do fútbol galego. Aí está. Seguimos en nada, desfrutade. Recordade que este partido despois xogará Twitter Campus e eso vai ser unha maravilla. Tremendo, bueno, pois aquí seguimos en la LIN gozando dunha xornada maravillosa de fútbol galego con este Pontevedra 2 Deportivo 0 que vende rematar. Yo pongo los comentarios. Tú las... Está ya. ¿Tienes papeles o algo? Mira, están ahí, joder. ¿Y de la Ponfe? No hay nada. Bueno, pois continuamos aquí nesta retransmisión da Galicia Twitter Cup 2026 nesta segunda edición, xornada número 3 que enfrontará a Twitter Ponferradina contra Twitter Racing de Ferrol.
Repasamos rapidamente as aliñacións por parte da Ponfe con número 1 Mario Aler, 2 Carrico, 3 Depi, 4 Raúl, 8 Burgo, 9 Rodras, 10 Palmero, 11 Vázquez, 14 Coedo, 15 Pedro, 17 Robleda, 18 Albert Franco, 19 Quiño, 20 Nacho, 21 Jaime, 27 Samu, 31 Andrés, 69 para Zeus, 72 Yoko e 91 Albert. E por parte do Twitter Racing de Ferrol con número 1 Snoop, número 3 Chuecos, número 4 Iker, 5 para Chipi, 6 Martiño, 7 Gundín, 8 Santi, 9 Alex Bélix, 10 J Cano, 11 Alex Sanco, 15 Tony, 16 Nacho, 17 Samba, 18 Fonti, 21 para Villar, 22 Andrés e 24 Cocas. Adestrador Chaconero e co seu presidente Eber Sexo. Estamos aquí, Martín, que opinas un pouco deste partido entre dous equipos que xa saben o que é enfrontarse na anterior campaña, Twitter Ponfe que chegou ata semifinais, Twitter Ferrol que creo que quedou en cuartos de final. Ambos os dous equipos intentarán nesta edición alzarse co trofeo, estando a, bueno, pois menos de 2 minutos para comezar o encontro. Bueno, o primeiro, bos días. Ambientazo aquí no Manuel Anxo Cortizo. É un placer e un orgullo ver a cantidad de xente que hai e que move este torneo. Logo o partido, bueno, con que xoguen cada un pouco decente superará o nivel visto hasta agora, aunque bueno, Pontevedra moi ben, a verdade é que o vexo como unha revelación moi seria e a ver que nos depara este encontro. Pontevedra no seu debut, lembramos que a tempada pasada non disputou esta Galicia Twitter Cup, que ven de gañar pois na xornada número 3, esta será a número 4, que ven de gañar a Twitter D porque buscará neste segundo ano pasar de grupos despois de ser unha das decepcións da pasada tempada. Sí, correcto. Inda que foron a decepción meteron no 4, a Twitter Ourense, ben metidos, o sea que bueno, a ver, parece que vai arrancar. Arranca o encontro, balón para Twitter Racing de Ferrol, o balón en Lorgo para a parte dereita, despexa agora Raúl con número 4, será saque de banda para Twitter Ferrol. Será Santi que empoña o balón en xogo, ofrécese Villar, balón en Lorgo, salta Alex Bélix, pita perigo o árbitro do encontro, o xogador de Twitter Celta. Son moi fan do adestrador de Twitter Ponfe, bandeirola, gorro, uniformado para esta Galicia Twitter Cup. É unha birra ou un café, pero moi fan son. Bueno, pensamos que pode ser algún tipo de ritual, algo supersticioso. No, xa non sei. Ollo. Falta agora favorable a Twitter Ponfe. Pouco lle durou o gorro ao adestrador de Twitter Confe, que se volve a poñer na cabeza nesta mañá soleada aquí en Lalín, onde aquí na grada estáse moi ben, a verdade, pero que no sol a pé de campo o sol canta. Sí, totalmente, acabamos de xogar, non foi moi ben, pero bueno, sí que é certo que abaixo no verde apreta o sol. Balón agora para Twitter Ponfe. Vai o solo, vai o chan e pita falta a favor dos bercianos. Falta. Apreta bancada, apreta Twitter Ourense, que ven dunha arbitraxe cuestionable. Pide a barreira o número 10, Palmero, que vai ser o encargado de colgar este balón. Na parte dereita deste estadio municipal Manuel Anxo Cortizo en Lalín. Pito colexiado, 5 xogadores ao remate, vai Palmero, balón ao longo, despesa de puños, Snoop. Atención ao remate que se marcha fora, será saque de porta para Twitter Racing, sacará de porta Snoop. O balón que caiu na grada. Minuto xa 2 cumprido neste Manuel Anxo Cortizo na segunda edición da Galicia Twitter Cup neste torneo benéfico. Balón
para a liña de centrais. Toca Fonti. Fonti que busca efectivos, balón en longo agora en busca de Alexanco, intenta saltar Alexanco, balón que queda rexeitado, intenta salvar a Twitter Racing, consigue forzar un saque de banda, será Chuecos que retrasa para Fonti, agora o balón que queda para Santi, o recado de Santi, vai Chuecos que busca adelantar liñas, o balón en largo agora que pode estar en fora de xogo, non pita nada o colexiado, remate que se marcha directamente fora de Gundín, o capitán de Twitter Racing que tivo a primeira oportunidade do partido, continúa 0-0 con minuto 3 de encontro. 3:30. Minuto 3 e medio. Xa temos, Martín, a primeira ocasión do encontro. Sí, por certo, porteiro de Twitter Ponfe, ex-canteirán da Unión Deportiva Ourense. Iso é, aínda en etapa juvenil, Mario Ler, co número 1, Ourensán, representando a Twitter Ponferradina, que será o encargado de poñer o balón en xogo dende a porta. Balón agora en longo, directamente para Santi. Balón atrás que intenta despexar agora, intenta botala de encima, non a quere ninguén. Vai o Chan agora. Zeus, balón que queda rexeitado para Andrés, que bota o balón en largo, intenta ganar o Twitter Racing, ven agora o corte, o defensa Berciano. Balón na parte esquerda, quere adiantarse Andrés, non o consegue, olla dende a parte esquerda, que se mete dentro del área, olla disparo! Directamente fora, será saque de banda para Twitter Racing. Van 1-1 en oportunidades, 2 tiros dende fora, de momento ningún tiro a porta, máximo respeto de momento entre os dos equipos. Sí, boa xogada agora de Zeus, que meteuse por dentro, tiña opcións de pase, pero bueno, escolleu o tiro que non era unha mala acción, magua porque non lle saiu ben o disparo. Balón de novo en longo, o habitual neste inicio de encontro, balón que queda solto, o intento de despexe por parte de Santi, queda o balón directamente a Snoop, balón agora para Fonti, dende a liña de centrais, controlan dende o centro do campo, apertura para Chuecas, Chuecas agora para Guntín, o capitán, que quere seguir encarando, ollo centro, o pelotazo na cara para Albert, salvará o balón Twitter Ponferradina, esa pica Di Martín, claro que pica, un pelotazo na cara, xa sabemos que pode deixar mareado durante algúns segundos, o balón que queda solto, intenta recoller a Santi, finalmente será para Burgo, balón ahora que intenta controlar Twitter Ponferradina, ollo Chuecos, ahora para medio para Gundín, que intenta buscar o disparo en la frontal, ollo Gundín o disparo, era mellor a idea que a execución, será saque de porta para Mario Aler, será saque de porta para Twitter Ponferradina. Do mellorcito de Twitter Ferrol, Gundín, moi ben, aí adelante conectando con Abel en punta, cos extremos, para min do mellor técnicamente do equipo ferrolán. Ademais, o capitán, para algo escollerían como capitán. Sí. Nos non fixemos así, pero bueno. Balón de novo en longo que gaña Twitter Racing. Intenta pelexar agora Alex Bélix, o bebé do Racing de Ferrol. Xogador o Chan, non decreta nada colexiado. Balón para Santi, que intenta filtrar para a banda dereita. Ollo que pode sacar o centro. Dentro línea de fondo. Será córner para o Racing de Ferrol. Será a primeira xogada dende o Corruncho, a primeira xogada a balón parado, neste case minuto 7 de encontro. Que pelexa aí no córner. Será evidentemente deportiva entre Abel Ollo que queda o balón solto, intenta rematar agora Nacho. Dous torres, totalmente. Albert de Twitter Ponfe, Abel, como es? Abel Abelix, ¿no? ¿Cómo es? Alex Abelix. Son as o ano pasado. Sí, a verdade é que o ano pasado xa deixou moitos destelos, xa deixou, bueno, tamén de Twitter Racing, ten que ser un dianteiro complicado para as defensas rivais. Si, un dianteiro físico dos que xa non quedan, un dos nomes máis veteráns que acaba de recuperar o balón para Twitter Racing.
Agora é Villar, que abre para Cocas. Cocas, agora é Nacho, que busca meterse dentro da área, pode sacar o centro, Nacho, disparo! Que se marcha directamente fora. Xa van moitos disparos por parte de ambos conxuntos, pero que ninguno consigue atopar porta. Un momentiño, porque temos un experto na materia aquí o O tipo gastou forzas e non estaba encendido o micro. Bueno, tivemos dificultades técnicas. Apagamos o micro de xeito involuntario, pedimos disculpas a todos os que nos están vendo dende casa. Non sei se podemos ver algúns comentarios que nos están a poñer dende o directo. E falando de eminencias, quen chegou por aquí? Anxo Tato, de Fica coa bola, despois de vencer 2-0 con Twitter Pontevedra. Unha dos nomes propios, sen dúbida. O balón que queda dentro da área, que queda morto, intenta pelexar agora Twitter Ponfe. O balón que vai despexar Chuecas, intenta controlar Guntín e armar a conta para Twitter Ferrol. O intento de despexe e o consegue o defensa da Ponferradina. A ver que temos por aquí, Martín. Temos o gran Marcos Piedras, que está viaxando a Braga, o sea que desexamos unha boa viaxe a Portugal. Pouco máis tampouco, non hai moito máis comentario. Bueno, pues xa sabedes que podedes comentar todo o que queirades. Ollo este internada dende a banda esquerda para Twitter Ponferradina. O balón que queda solto agora para Burgo. O balón que queda agora para Rodras. Ollo pode sacar o disparo, pero que o balón que queda resitado da área e despexa Twitter Ferrol. O partido está roto, O partido está roto. Twitter Ferrol que intenta darlle un pouco de calma, pero a presión adelantada de Twitter Ponferradina, que obriga a xogar en longo uns balóns que non consiguen chegar ao número 9, a Alex Bélix, que para que poida facer maxia co seu físico. Pero bueno, veremos que estamos no minuto 11 largos deste encontro. Olla agora a internada de Twitter Ferrol. Olla o toque de menino primeiro. Oi, mi madriña, que fallou agora Twitter Racing. Foi Alex Sanco o que mandou o balón directamente fora, case a portería baleira. O balón dende a banda dereita, o disparo que deteu Mario Aler cunha boa parada, e o balón que quedou morto para Alex Sanco no segundo pau, e o balón que marcha directamente arriba. Temos outra ocasión clarísima, esta vez para os ferroláns. Continúa 0-0 no Manuel Anxo Ortiz. É moi clara tamén, outra clarísima, está vendo moitas ocasións, moitos ocos no medio do campo, e como aproveite calquer equipo vaise por diante seguro. Por certo, non sei se dá presión dende a retransmisión, pero o campo é grandísimo, o sea, é enorme isto. Oye, o balón agora, o castigo de Snoop, balón que perde Chuecas, balón para Robleda, que toca para Rodras, Robleda que busca encarar, o disparo de Rueda. ¡Madre mía de mi vida! ¡Mi madriña! ¡Qué golazo de Twitter Ponfe! ¡Golazo de Twitter Ponfe! O balón para
bateu, este balón é para min, e dende a frontal área sacou un zapatazo para o segundo pao, que non puido facer nada Snoop, adiántase Twitter Ponferradina no minuto case 13 do encontro, Ponferradina, Robledo, 1, Twitter Racing de Ferrol, 0. É unha barbaridade, de momento do que levamos o gol do torneo, unha auténtica barbaridade de como pega o balón, sorprende completamente o porteiro ferrolán, ponse por diante Twitter Ponferradina. Agora que buscaba unha rápida reacción por parte de Villar, Twitter Racing, hai cambios no conxunto ferrolán, entrará con número 6 Martiño, busca opcións o adestrador Chaconero, tamén entrará con número 15 en Twitter Ponferradina Pedro, saque de porta será Mario Ler quen ponga o balón en xogo. Balón ao ceo don Manuel Anxo Cortizo, intentaba saltar agora, ventaxa para Martiño, balón en longo que quere pelexar Cocas, aí va Cocas, despesa agora Depi, será saque de banda para Twitter Ferrol. Ahora co 22 Andrés, ollo ao centro. Está mirando en Bexa, pero bueno, unha festa terrible aquí ás nosas costas dos arieuros de Twitter Ourense. Sí, parece que hai grado de animación. Sí, moi ben, moi ben. De momento, aí somos campións, de momento. Home, con 40 xogadores, mal será que non se nos escoite. Sí, totalmente. Ollo, porque isto queces, Ollo. Balón agora vai ser balón parado a favor de Twitter Racing. Balón para Twitter Racing. Xogada perigosa. Hai un xogador só no segundo pau. Ollo, balón ao ceo. Intentaba rematar co 24 Cocas. O balón que saiu por liña de fondo. Será saque de porta, para Twitter Ponferradina cando quedan menos de 5 minutos para que remate o encontro. A festa terrible, a festa que temos aquí montada é unha barbaridade. Ao final a xente ven a pasalo ben. Sí, totalmente, un día de festa, un día de disfrute. Bueno, a ver como acaba isto. Ollo agora o Chan, dous xogadores de ambos equipos. Balón que queda para Twitter Racing, Gundín, o balón en longo que pode vir dende a banda dereita. Ollo a internada liña de fondo. Será saque de esquiña despois de que chegara en última instancia un defensor do cadro berciano, Imperial para o pase da morte. Tendrá unha nova ocasión Twitter Racing para patar o encontro. O balón que saca rápido co 16 Nacho. Ollo que encara Nacho, vai intentar rematar. Ollo Nacho! O disparo que tiña moito perigo, que marcha directamente fora. Será de novo saque de porta para Twitter Ponferradina, que vai ter que aguantar estes últimos minutos. Cando hai cambio en Twitter Ponferradina, entrará co 31 Andrés. E co 17 tamén entrará Samba en Twitter Ferrol. Quedan menos de 4 minutos. Twitter Ponfe terá que aguantar o arreón final de Twitter Racing. Sí, eu creo que agora Racing vai seguir arriba e aí a Ponfe ten que aguantar e intentar aguantar ese gol que ten de vantaxe, pero bueno, eu penso que vai ser complicado porque Racing ten xogadores con moitísima calidade arriba e nunha xogada illada poden liala, pero bueno, a ver que pasa. Balón de novo en longo que intentará pelexar e a gaña Twitter Racing. Con número 7 agora é Gundín, quen intenta retrasar ahora para o centro de Fonti. Ollo balón que intentaba o sombrero Villar, Imperial, Mario Aler, para sacar agora o balón en largo que intenta matalo Twitter Ponce. Ollo que pode matalo Twitter Ponce, atención ao remate directamente fora de Zeus. E ollo porque entra unha estrela, entra Yoko, unha auténtica estrela das redes sociais, que este ano pasado xogou con Guísamo, este ano xoga con Twitter Ponce. Mira, vense abaixo a grada, Bueno, vense abaixo
agrada dos nomes propios deste torneo. Oi, agora o despexe de Yoko, Twitter Ponfe non quere pasar perigo. Oi, agora o balón que queda solto, o pode sacar o disparo Andrés, queda o balón solto. Balón que queda agora para Pedro. Despexa Twitter Racing, deixa pasar o balón o adestador de Twitter Ponfe. Será balón para Twitter Ponfe. Será con número 2 Carrico. Carrico que entrega para un compañeiro. Os banquiños non nos deixan ver o que está a acontecer. Un rebomio de xogadores. Oi a tarascada, le levantase para o árbitro. Oi o que Pedro se mete na área, pode sacar o centro, balón atrás, que queda solto, disparo, e o gol, e o gol. É a sentenza de Twitter Ponfe, é a sentenza de Twitter Ponfe. Gol de Twitter Ponfe, que se vai levar este partido se non pasa unha sorpresa. Minuto 19 do encontro, a internada dende a banda dereita de Pedro, balón que chega ata a liña de fondo, o pase da morte que controla un compañeiro e que remata directamente a portería, duplica vantaxe Twitter Ponferradina 2, Racing de Ferrol 0. Moitísimas cousas ten esta Twitter Ponferradina arriba, con moitísima calidade, xogadores con moi bo pé. Bueno, estás a ver, Twitter de Ferrol tamén o ten, pero sí que é certo que Twitter Ponfe, para meu ver, ten xente de moitísima calidade arriba e, bueno, aí van, Ponferradina 2, Racing de Ferrol 0. No primeiro partido non chegaron os goles, pero nas 3 jornadas seguintes, nas 3 datas seguintes, que o marcador conseguiu non quedarse co resultado gafas. Le levantase agora favorable a Twitter Racing, que busca nun último arreón maquillar este resultado. Balón agora para Chuecos. A entrega non foi boa, recupera agora Twitter Ponfe por medio de Quiño. Balón agora en largo para a parte esquerda con Zeus. Intenta regatear Zeus. Oi, o balón de Zeus. Vai despexar Iker. Será saque dende o Curruncho, que finalmente non se disputará porque o árbitro do encontro decreta o final do partido. Primeiros 3 puntos para Twitter Ponferradina nun partido, a verdade, que eu creo que merecido. Houbo ocasións para ambos equipos, pero creo que as ocasións máis claras foron para Twitter Ponferradina. Racing de Ferrol que terá que buscar na seguinte data conseguir os seus primeiros puntos. Sí, para min superior, lixeiramente superior, Eu creo que aos puntos ambos os conxuntos tiveron ocasións para facer goles, pero bueno, sí que é certo que os do Bierzo foron máis efectivos arriba e, bueno, xustos vencedores desta terceira xornada, non? Sí, cuarta xornada. Perdón que ainda estou despertando, vale? Bueno, pois ata aquí. Agora temos por aquí detrás a dous pedazos de cracks, como son... Materia, Sí, subo nivel. Nós en comparación non somos nada. Temos por aquí a Fer Romero e Anxo Tato. Nada, deixámoslos con eles. Sí, é certo. A entrada é complicada, a cantina. Bueno, xa están aquí facendo improperios para a organización, eso xa dixámolo para eles, nada, dixámolo aquí e verémonos nas seguintes jornadas. Veña, hai que ir a xogar.
Ahí tenéis. Moi boas a todos, aquí estamos, un partido máis. Aquí o micro Ferromero ao meu lado, o crack Anso Tato, que ven de facer un auténtico espectáculo no seu partido diante do Depor, Estou explotado, macho. Estaba comendo un bocata, nin podo descansar. Mira, primeiro que vou dicir, isto é un Twitter Compos, Twitter Celta, Manu César suplente. Esas son as consecuencias lamentable, do debut. Esas son as lamentable. consecuencias do debut. Manu César suplente. Ademais, imos ter algún problema de cores, porque van prácticamente iguais. Sí, e de números, pero eso xa pasou no primeiro tempo que na planilla non se corresponden os dorsais, aplauden os dous equipos. O caso non levar un golpe que xa levaches ti. Coa porta da cantina, no, de verdade, a ver, dende aquí, Manolanxo Cortizo. A porta parece a do imaginario, unha pequena, o sea, para un tipo de 1,90 m non pode ser, entrei aí cos ollos casi pechados. A que non lambeches no campo, lambechela na cantina. Levo un pote na cabeza. Sabes o que hai que facer? Non ir á cantina. O carallo. O carallo. Acuarios e lomo queixo para Mira que plantan Tom Vieites. No, Espectáculo. É unha locura, moito gime, Eso sí, despois ten as botas torcidas, non? Pero bueno, polo demais todo ben, Ten as pernas pelexadas, pero claro, neste tipo de torneos, ainda que teñas as pernas pelexadas, se estás ben físicamente xa eres mellor que o 80% dos xogadores. Bueno, polo que vin, o Compos empatou o primeiro partido diante do Lugo, non? A ceros. Espectacular partido. Nun partido que non pasará aos anais dos libros de historia. Creo que houve unha ocasión en todo o partido, foi de Andrés do Lugo, pero o Twitter Compos deixou bastante que desexar. É verdade que creo que fixo a mítica estrategia de deixar os vos no banco para despois nos últimos 10 minutos sorprender, pero non sorprendeu demasiado. E despois o Celta que gañou é o favorito, non? Din do torneo, gañoulle o Título Ourense 1-0 a final do ano pasado. Efectivamente, a ver, Twitter Celta van como avións, a verdade. O sea, notase que non hai ningunha barriga, notase que son xente que xogou o fútbol toda a vida, e que moven ben o balón, e están moi ben físicamente, entón, evidentemente, o rival a bater. Iso sí, xogan coa presión, como ti dis, de que son campións. Entón, se se sopran un chisquiño, aí é onde se lles pode meter moito ollo con algúns que visten de granate aí, que xa fixeron o seu partido. Moito ollo con eles, non sei se os coñeces. Sí, sóame. O que pasa que nese partido creo que é máis de mérito de Twitter D porque é mérito de Twitter Ponte, pero bueno, presentamos candidatura, eu agardaba que non íamos marcar ningún só gol, marcamos 2, gañamos un partido, dou cun canto nos dentes e a partir de aquí a gozar, que está sendo unha xornada espectacular. Pois vai comezar o partido e aquí xa temos a primeira na fronte. Saco o número 17, pásame a alineación, non está o número 17. No, pasounos antes, punto. Hai que fiarse. Oi, casi Ollo, de porta a porta, l'arsenismo, casi la lías. Aí que falaron antes moi ben do porteiro del arsenismo, unha das pezas chaves, según esta convocatoria, unha das estrelas do torneo, el arsenismo. Sen dúbida, sen dúbida. Como tuiteiro non sei, pero como porteiro a verdad que bastante ben. Pois aí está o primeiro saque de porta para o Celta. No primeiro medio minuto de partido, Celta 0, Compos 0, ou máis ben Compos 0, Celta 0. Así pon no marcador, así que imos a seguir as indicacións da organización. Aí saindo, co balón controlado o Celta, controlando do medio campo, cruzando a divisoria, o pase en profundidade, non hai fora de xogo, ollo co 29, ten que sair o porteiro. E aí o primeiro aviso do Celta aínda no primeiro minuto do xogo. Mira, voulle dar un consello á organización, é mellor que non valga o fora de xogo, porque os colexiados non pitan un, o sea, non pitan un, aquí fiarte de que marcas ben a liña e levantas o brazo non vale de nada, non pitan un. Aínda así penso que Sergio, que era o 29, penso que entraba en posición correcta dende atrás, bueno, boca, pode ser, pero aí atacando o Celta que quere pois levar a iniciativa nestes primeiros minutos. Diante de Twitter Ourense marcaron nos primeiros minutos e aí prácticamente rematou o partido. Despois tiveron ocasións, pero queren empezar sempre co balón controlado. Aí o Celta quere darse a reviravolta. Mira Antón, aí penso que deu incluso un pouco sin querer. Ollo que pode liar aí, chega Eros. A xogada estrela de Eros, escacha balóns como se xogase na Sarriana, unha animalada, tío. E a ver, o que dicía, ollo co Compos aí atacando, moi ben a defensa do Celta e mira a primeira bronca tremenda aí do adestrador, que tremendo, que ben o fixo o dorsal número 8, que non o teño aquí tampouco, así que ti coñécelos, o 8 do Celta ou era o 6, Alan. Aí controlando o número 22, Dieguez. Teñen os nomes detrás. Dieguez para Varo, sí, pero calquera vez, dende aquí, dende a tribuna do Anso Cortizo. Controla o Celta, balón aberto en banda. Aparece aí, co pelo tinguido, parece o mella do Celta, aí co pelo. Lionel,
Lionel, Aura. tremendo. No, Lionel, sí, sí. pero escrito L-A-I-O-N-E-L. Lionel, co 17. E con ese aura, con ese pelo tinguido, non sei se foi onte a perruquería, pero para este torneo que estamos a vivir. Xa o levaba así o ano pasado, non lle caeu o pelo, así que polo de agora ben, que aproveite mentras poida telo. Bueno, mentras non caia, non hai fallo. Que yo digan a David Mella. Aí vai Insua xogando na banda, recupera o Compos. Aí o pisotón tremendo, queda mancado Diño, pero non indica nada o colexiado. Así que segue o balón en xogo e perde o balón o Compos, será banda para o Celta. Estou vendo o torneo do ano pasado que Diño e Dubichan, os extremos do Celta, son os que se manteñen, e a verdade é que o ano pasado foron desas armas vitais, non, sobre todo o espazo. E ia dicir antes, por pechar o comentario de antes, que partidos de 20 minutos a xente pode pensar que é pouco tempo, pero cando estás sobre o céspede, de verdade que tiran as pernas. Chega ben, non? E sobre todo xogas coa ansiedade tamén, ollo. Aí está o balón de novo para o Celta, Vaselina, o Longueiro. Petou no Longueiro ou petou fora? Que foi eso? Na cruceta de fora, espectacular. Aí a Vaselina por riba do porteiro do Compos. Penso que foi a xogada do dorsal 29 outra vez, de Sergio. Fiándose todo o tempo o Compos de tirar a liña alta e Cristian que non a subían fora de xogo. Entón, aquí non hai linieres e é moito risco tirar a liña. Hai que pedirlle ao adestrador do Compos que esa táctica non vai funcionar durante o partido, así que está a tempo de corrixila. Controla de novo o Celta, de momento dono e señor do partido, aí protexendo o balón, escacha aí Diño de novo coa portería, hai que ter cuidado con esas porterías, Sí, hai que ter cuidado, está o balado moi preto e aquí ningún é profesional, risco de infarto, bueno, calma, cabeza, que ningún está moi ben físicamente. Da ansiedade, veste no minuto 15 0-0 e ao final é un pouco tempo. Nós creo que tivemos, por exemplo, oportunidades para marcar antes, pero veste 0-0 no 15 e claro, se non marcas pronto como marcou o Celta, empezas a xogar un pouco cos minutos. Eso sí, despois do 15 ou 20, 2 goles. De momento, colíderes. Poderon caer 5, sinceramente. O Twitter de porque o faga mirar, porque miña... Fracaso outra vez, parece, non? A ver, non se pode dicir nada, ainda queda torneo, pero de momento a primeira na fronte do Depor, que o ano pasado xa levou un patacazo. E iso que comezou gañando o ano pasado no debutan de Twitter de Ourense, que finalmente foi semifinalista do torneo e bueno, moi ben. Ollo a Cabo. Aí vai Cabo, a calidade de Melí de Cabo, quería deixar, pedía falta e di o colexiado que non. Xa no debut, xa lle pasou, non lle pitaron unha, sin embargo, esa sí que a vai pitar. E pitou unha. No, tampouco pitou. Sí, pois pita. É que non sei. O chifro ese non se escoita. Non se escoita. Sabe, os míticos chifros de que ten a pelotiña dentro debe estar mal axustada que non se escoita. Hai que microfonar o pito aí. Tienes pito. Ataca o Celta por medio de Dieguez. Quería buscar outra vez a Sergio. De momento nestes primeiros minutos, balón so 29. Sí, efectivamente. É unha boa análise. Sí. De momento está sendo así. E ataca de novo o Celta. Aí o Compos quiso, aparecer por medio de Dani Cabo. Na única acción de perigo, certo perigo, hai que dicilo, pouco perigo. E xoga de novo o Celta. Tato non pode falar agora mesmo. Lomo queixo. Lomo queixo, que rico. Está frío xa, joder. E ataca de novo o Celta por medio do dorsal número 8, que é o único que non temos na plantilla. Así que imos dicir o 8 do Celta. Ollo, E punto. Aura, Dieguez, pon o balón. Aí aparece de novo a zaga do Compos. Aí o control de Sergio, non foi bo, e será de novo balón para o Celta. E volvimos ver outro despexe de Eros, que claro, ti lle das calquera balón e Eros despexa, así. Eu querería ver algún torneo destes unha parella de centrais Eros Tato. A ver quen entra aí. Está o balón máis tempo no aire que no chan, xa te digo. A ver quen entra por aí. Mira, o míster de Twitter Pontevedra, nos poucos adestramentos que tivo ese equipo, estaba seguido. Ai, pero adestrarse. Sí. Sí. 3-4 días, pero adestramos. No, hai que sair, ven o pivote a recibir e saímos con 3, non sei que. Chega o torneo, primeiro balón, ¡bum! Quen é o adestrador de Pontevedra? Hugo, saúdos para Hugo. Non sei se quere sair do anonimato, pero chámase. Pois agora saiu. Hugo, así que saúdos para él. E aí balón para o meta do Compos. Según teño por aí, Nusce. Manu César. Manu César que... Aí vai Cabo, que calidade de Cabo. Cabo pode abrir, aparece o 19 do Compos, pode ingresar na área o 19, quere poñer o centro, moi ben Dieguez, aí na defensa e quere sair incluso co balón controlado. O balón para o Celta, quere montar a contra. O dorsal número 99, como ti. Sí, efectivamente. Ollo que roubo de Antón, pero xa perdeu. Antón aí... Está físicamente Antón, espectáculo, Está ben, pero non botou crema e pode queimarse. Bueno, non pasa nada. Despois Antón que irá
perde as finais, se chega o Compos. Terá que ir ao ver o boquete despois. Ollo con Sergio, gol, gol, gol do Celta, balón so 29 e o 29 Sergio cruza o balón, nada que facer Nusce, na portería do Compos adiantas o Celta. No minuto 7 e medio, Celta 1, Compos 0. Demostrando que ten as ideas máis claras o Celta por convicción, non foi unha xogada super elaborada, pero ao final, pois cando estás aí en 3/4, por empuxe, por empurre, vale todo, pois chega Sergio, que xa tivera antes 2 oportunidades e acaba marcando o primeiro, segue sendo moi favorito nesta segunda edición da Galicia Twitter Cup, Twitter Celta. Pois aí está Sergio, que perdeu as 2 primeiras, a terceira para dentro. E o Celta, como dicía Tato, pois sendo un dos favoritos, ademais cun camisetón espectacular, de outras épocas, sí. No, Citroën era, non? Sí, de Citroën, aí está Umbro Citroën con esa medio cruz no ombreiro, espectacular. Camisola tamén a do Pontevedra gustou moito e a do Ourense moitísimo tamén. A do Depor menos, A do Depor parece un pixama sen escudo, pero bueno, a ver, cada un, tamén os clubs ás veces póñense un pouco tontos, Eu lembro que ano pasado o Racing, por exemplo, non lle deixaran poñer o escudo oficial, bueno, eu que sei. Cada equipo que mire polo seu, evidentemente. Ollo a esta. Aí vai Antón, que quere lotar Antón pode levala, pedía penalti Antón, ¡Piscinas! Pedía penalti Antón e non houbo absolutamente nada de nada. E ataca de novo o Celta, ollo que está o Compos con Antón que reprega a súa maneira, con calma. Está o balón por alá, aí está Diño pode poñer o centro para Sergio, chega a defensa do Compos, ben. Se repregue de Antón Frousiño, Bueno, chegou. Sí, agora, está chegando agora. Que leva o balón na banda. É que este Manuel Anxo Cortizo, a ver, vimos xogar en Urdilde, que era un campo pequeniño. Este é longo como días en pan, entón... Estaba eu para botar unha carreira por aí, sí ou sí. Ataca de novo o cadro celeste, aí está o centro, el chuto Longueiro. O centro, el chuto Longueiro, segue o perigo para Celta. Controla, aí, o dorsal número 20 de Duichan, Dieguez pon o centro, e chegaba... Aí, Insua ou Insúa? Insua. Non sabemos, non? Valen ambas. Valen ambas, perfecto. De que ti me metes en No, claro, que eu non sei, ti tampouco. Gustoume moito, no partido de debut que fixemos ese Compos Lugo, o mellor do Compos, sen dúbida, foi Permui, o porteiro. Nesta, balón acaba no Longueiro, pero certas dúbidas, non? É verdad que non espera que ese centro vaya a portería, pero cuidado, ataca máis o Celta. Aí está de novo atacando o Celta, que calidade, outra vez para Sergio, devolve a parede, era con Arturo, o dorsal número 20, que calidade ten o Celta aí en ataque. E recupera Arturo, de novo, Arturo, quería meterse dentro da área, e recupera de novo, Compos, pero de novo, balón para o 20, deixa sair e será a banda para o Celta, non deixou sair, non saiu. Que pide, Arturo? Que pide? Pedía saque de banda. Pois non o indicou o colexiado. E ataca de novo Compos. Ollo que pode ser boa contra. O balón a banda, vai chegar aí sen problema. Oito do Celta, que ademais fai un caneo e recupera de novo o balón. O cadro que dirixe, beso por aquí, Pablo Dino Vita e Mejuto. A dupla aí. Algo pasa coa curma de Mejuto, pasa que non me explicaron aínda, pero levan 2 torneos seguidos que algo pasaba coa curma de Mejuto. Aí está, intento dende el 11 do Celta, pérdese por línea de fondo. E será, casi reventan aí o bocadillo, eso non, non se soga co bocadillo de Tato, por favor, Pa un anaco que me queda de lomo queixo, por favor. Co bocadillo de Tato non, E hai dicir que egoístamente a Twitter Pontevedra igual lle beneficia máis que empate o Compos, non? Digo eu, por pensar, Por pensar, valo celebrar, entón, se marca o Compos, cántalo ti, Se marca Antón Vieites, quito a camisola. Bueno, claro, saltas o campo. Bueno, tampouco, que estou canso. Está Alonso o campo. Aí veñen os trocos do Celta. Temos por aquí ao lado a organización. Parabéns tamén para a organización por organizar este perfecto torneo. A ver, di unhas palabras aquí. Bueno, pois importante que a xente disfrute, que a clave do torneo, nada, agradecer tanto a xente que está detrás, comentaristas, xogadores, capitáns, e o realizador tamén que está facendo un currazo de 10, e bueno, ao final é o bonito xuntar a comunidade de Twitter por unha causa solidaria, pasar un bo día aquí en Lalín. Fermosas palabras que ademais denos un descanso, Tato? Sí, Cristian, o colexiado, é do Celta, É do Celta. Pitalle todas, tío, pitalle todas, por favor. Iso era falta, Non a vin. Se o realizador di que era falta, eu asumo. Pois era... Como era o nome? Xavi, tamén un saúdo para Xavi. Bo traballo, Hombre. Podemos ler os comentarios de... Sí, lee, claro, hombre. Antes de que se tire esta falta,
que vai acabar en gol, por certo. Ti crees? Sí, eu creo que sí. Está aí o dorsal número 10, Eu digo que Insua. apara Permuy. Permuy ten planta tamén, de porteiro. Ten planta aí de porteiro, veremos en que desemboca esta falta. Pro do Celta pode ser o 2-0. Aí vai Insua, pon o balón Insua por riba da trave da portería de Permuy. A ver, os comentarios danos a xente aí. Mira, Dani Bergantiños di honra Anxo, hola Bizum, non sei que lle pasou, que era un Bizum por aí. Sabedes como quedou o de Ourense no primeiro? Perdeu 1-0 contra o Celta. Que mau, a ver que fan agora, dixo Enzo Otero, estamos 33 persoas agora mesmo. Como 33? Non está mal. 33. 33. Magic. Soga o Compos. Aí está o dorsal número 4, volve a recuperar. Aí o Celta, balón para o seu porteiro, para o larsenismo, que está tendo pouco traballo de momento en este partido, que transcurre polo minuto 13, 0-1, gaña o Celta con gol de Sergio. De novo balón para o cadro vigués. Aí está o dorsal número 8, pisando o balón. Sogando aí na banda para Dieguez, avanzando Dieguez o lateral, e cas súas gafas Dieguez buscando aí a paralela, e ollo que fíase, pode chegar ao Celta. Aí moi ben Permuy, segue o perigo para o cadro celeste. O balón atrás, o disparo, gol. Gol do Celta, chega o segundo gol de Jorge Fiousa, defensa do Compos. Aí tampouco estivo demasiado áxil Permuy, deixou un segundo balón, e aí marca o segundo o Celta Tato. Pois sí, a ver, fai moito dano ás costas, evidentemente, son defensas que aos que lles custa o balón o espazo, e iso o Celta pois ten 3 balas arriba e aparte ten calidade tamén en segunda liña para marcar. Deteivo ben a primeira Permuy, pero despois custoulle. Entrou o MVP do torneo do ano pasado, alo menos para min, que é Pablo Sexo, que sacou esa camisola despois do torneo, das bases e a OTAN e non sei que máis, pero honor, moitísimo honor para Pablo Sexo. Pois aí está, xa está aí no campo. O Compos que ten que reaccionar, quedanlle 5 minutos. Esa me comentaba a min, Antón, ímolo ter difícil antes do partido. Sí. Están tendo difícil. A ver, poden botar culpa a Fran Cañotas, que anunciaron está en Miami, constame. Carai, non está mal logo. Os xogadores como Dani Cabo, que estivo no Cire Melide, que ten unha bagaxe, non? Pois un poquinho máis no torneo, ollo. Aí está o Compos, que paradón del arsenismo, que manopla. Aí a ocasión do Compos Tato pudo meterse no partido. Sí, o Maldo contra comentarista. E vai Manu César a poñer un centro, nunca pensei que diría esas dúas palabras na mesma frase. Pois aí vai, Manu César no recuncho dereito do ataque do Compos. Non foi bo servizo buscando o primeiro pau, e aí quere sair a contra o Celta, pero aí o paradón tamén del arsenismo espectacular, Sí, no, o Celta ten un auténtico equipazo. Mira o balance agora, é un 2-2, 3-2, 4-2 con Pablo, sexa físicamente están moi por riba do resto de equipos. Aí comentaba Tato as baixas do Celta, tamén as baixas do Depor, De momento aínda non apareceron por aquí. Está preparada aí a camisola de Champi Muros. Eu xogo, vou para o campo rapidamente, Sí, Champi Muros, de feito, ano pasado foi un dos mellores xogadores de Twitter Depor, e a ver se este ano pode vir. Está aí co curro e tal, co restaurante que abriu e tal, pero bueno, a ver se malo sea que non se poda pasar aí polo derbi. Champi, se estás escoitando isto, veña. Para Lalín, para Manuel Alonso Cortizo, o Depor necesítate. A ver, eu non é por nada, Aí agora o paradón de Permuy, Agora o paradón de Permuy que non quere ser menos que el arsenismo. Non é por nada, pero visto o nivel do Depor e visto o nivel que está demostrando o Celta, estades a tempo organizadores de trocar o noso derbi e polo menos facer un par de fichaxes que cheguen ás 5. O problema que o árbitro vai ser barberismo e do Depor. Bueno, a ver, hai Penalti para el Madrid, claro que sí. A que hora é ese o noso derbi? É a 2:15, hora de xantar, a ver que tal, pero bueno, temos aí. Esperemos poder gañar, pero bueno, está difícil a cousa, verdade, non imos a mentir. De momento Celta que gaña 2-0 este partido, antes gañou un 1-0. Parece isto a selección española, de momento sen recibir gol. Bueno, recibiu un de Bélxica, perdido nos primeiros partidos. Sí, igualiños. Igualiños, máis ou menos. Unai Simón teñeno por allí tamén, bueno. Diño e Dubichan son como Nico e Lamín na Eurocopa, a verdade que sí. Quizáis o símil non quedou moi alá, pero aí está o Celta de momento amosando que é o favorito do torneo, controlando o novo balón, busca o terceiro, o balón aberto ten que aparecer Permuy, porque quería chegar aí ao dorsal número 23 Germán. Permuy poñendo o balón, mata un compañeiro,
A segunda acción que favorece de novo Compos, pero recupera de novo Celta. Estamos entrando nos últimos minutos de partido. Sí, pero mira, conta agora, conta 1, 2, 3, 4, 5, 6 xogadores do Compos case no campo do Celta e o Celta metido no campo do Compos, así como van sair. É difícil. Tivo esa ocasión para meterse no partido, pero o porteiro salvouna. E de momento o Celta gañando cómodamente o partido. Xoga Valverde, aí recibe un pisazo, non pita nada o árbitro, pode ser bo para o Compos, aí vai a contra, do dorsal número 4, aí vai Pablo, sei que é verdade, o 14, ingresa na área 14, fai o caneo, liouse, proba o disparo, peta, aí vai o 4 de novo, disparo do 4 fora, aí tivo outro Compos que está tendo ocasións. Sí, a ver, chega, falta un chisquiño de claridade, aí quixo recortar, facer un pouco de nolito, non? Meterse para dentro e rematar, pero, bueno, está chegando polo menos para darlle un pouco de breve ao partido, porque senón o Celta cun 2-0, se o Compos non atacase, non xerase un chisquiño de perigo, isto estaba xa finiquitado. Aí vai Ursúa, que regate tremendo, xoga para o dorsal número 16 con Anso, teu tocayo. E que fixo Eros? Escachouna. Efectivamente. Escachouna, cada un ten que facer a súa especialidade. Escachouna e aí salvou o perigo. Non hai un trofeo para o maior escachador do torneo. Hai que preguntarlle a organización, seguramente. E que podemos dar de trofeo para un escachador? Que podemos dar? Porque hai unha bota para o goleador, un balón para o MVP, para o escachador que lle damos. Hai que inventar algo aí. Uns callos. Os callos, pois non está mal. Pois eu sería escachador tranquilamente. Antes que pichicho. Sí, seguro. O trofeo pa que o quero, non? Exactamente. Imos entrar no derradeiro minuto de partido. Compos 0, Celta 2. Nesta segunda edición do Galiza Twitter Cup. Aquí no Manuel Anso Cortizo. Aí, tremenda loita. 3-4 xogadores. E para quen a falta? Porque aquí deronse todos. Hai seguro, di por aí. Hai seguro. Na broma, si hai. Pitou, mira, falta para o Celta. Aí podía ser de todo, pitou. Falta para o Celta. Aí ti dicías que o árbitro ten por debaixo o escudo do Celta. Este Cristian naceu en Mos como mínimo. Como mínimo. Medio minuto. Aí está o 14. Xogando para o 18 do Celta. Para Santi, xogando de novo o cadro vigués, recupera o Compos, quere montar a última xogada do partido. Aí escacha tamén o balón, peta no xogador do Celta, será a banda para o Compos. Na que vai ser seguramente a última, pero non sei se teremos engadido. Ti que dis? Nin de coña. Nada. A última é a derradeira, é así. Pois vai con esta o Compos. Aí, moi ben a defensa do Celta, quere levar o balón e vai pitar o árbitro. Se que sona ese silbato, vai ter a última o Celta. Chega aí a defensa do Compos e final. Final do partido. Compos 0, Celta 2. Tato, unha pequena valoración aí do partido, veña. Twitter Celta vai gañar esta segunda edición da Galicia Twitter Cup. O Compos... Pero se está Pontevedra aí. Bueno, pero mellor ir ao Baixini. Ese é o noso lema. Hashtag... Hai que facer final, polo menos, a lo Baixini. Pois aí quedou o partido. Agora, que temos no seguinte? A ver. O derbi do Miño, Lugo-Ourense. Creo que teño que quedar por aquí, non sei quen virá. Aquí teño o compañeiro. Así que nada, tomamos 3 minutos de descanso, 4. Don Madialevo, a mellor aplicación de todo o torneo. GeoGuessr, espectacular, un fenómeno. Pois vémonos agora no derbi do Miño, Ourense-Lugo. Grazas, Fer. A ti, Tato, sempre.
Pois xa saltan ao campo Lugo e Ourense. Estaban falando por aquí de hai que falar de todo un pouco, verdad ou non? Está por aquí Tato tamén. E xa saúdo a Madia Leo. Que tal, moi boas? Que tal, moi boas. Aquí estamos unha vez máis no segundo partido do Ourense a ver que pasa, a ver se reacciona, porque no primeiro pagou un pouco o despiste do primeiro minuto, gol, e agora ten que reaccionar, evidentemente. Ainda así, Ourense, que tivo certas ocasións, certas chances aí diante do Celta, pero perdeu 1-0, e o Lugo que empatou a 0 con Campos, así que os dous buscan o seu primeiro gol do torneo. Sí, aí estamos. O Lugo ten ese puntiño, que ao final, pues bueno, aquí evidentemente nunha liga tan curta, pois ese punto mellor vale tamén para meterse no playoff. E o Ourense, polo que falei un pouco tamén cos xogadores, pois lamentan ese comezo un pouco de despiste de minuto 1, pero bueno, tamén estamos vendo que o Celta, creo que a pregunta que nos podemos facer é quen vai ser o que poida poñer o Celta un pouco en apuros, porque de momento parece que ninguén é capaz de facelo, non? Vai de momento a outro nivel, está un escalón por riba do Celta. E aí temos pois, o sorteo de capitáns. Estamos aí o dorsal número 10, a Braixiño, do Lugo, e o porteirazo tamén do Ourense, Corne. Sí, que o ano pasado non puido estar e notas esa incorporación. E tamén no Lugo, Braixiño precisamente foi para min o mellor xogador do Lugo no partido inicial. Pois non sei que problema hai, anda aí falando o colexiado, está todo preparado, o ok dos porteiros, e vai efectuar o saque de medio. Mira, é a moda do Lugo. Luis Enrique chega tamén aquí incluso. Cada vez Luis Enrique chegando a máis sitios, tamén a Lalín. Tamén a Lalín, a todas partes, aquí tamén. Aí efectuou ese servizo Javi López, o capi aí do Lugo. Bueno, teñen marcado como capi, pero o capi é Braixiño, o 10. Sí, os números eu que levo a aplicación, estou volvendo un poquinho tolo porque non coinciden números con nomes, así que, bueno, a ver como podemos facer para comentar os partidos. Bueno, se alguén ten que reclamar, aquí, a Madia Leo, aquí, un servidor lavas as mans. O primeiro saque de porta para Twitter Ourense, Corne xogando aí, a línea defensiva para o dorsal número 6, para Malco avanzando metros. Aí Malco segue co balón, xogando polo medio, aí atacando moi ben o Twitter Ourense. O balón é para Rois Júnior, sí, xogando o rapaciño que non xogou de titular no primeiro partido, por agora o Ourense aproveitando que ten un plantel moi grande, de moitos xogadores, facendo recambios para que chegue todo o mundo físicamente fortes, non? Ten casi para dous equipos, casi non, para dous equipos. Ten para dous equipos, son 27 xogadores, creo, así que un poquinho máis mermado ves o banco do Lugo, non? Ollo aí o primeiro gol! Gol de Twitter Ourense, falaba Madia Levo de Rois. E Rois marca o primeiro, Rois Júnior aí chegando o segundo pau, e o primeiro gol do torneo do Twitter Ourense no minuto e medio. Twitter Lugo 0, Twitter Ourense 1. Sí, foi unha boa internada de Moure pola dereita, que é un xogador con moita calidade, e meteu o balón ao medio, e aí chegou Rois Júnior de segunda liña, aí pasando o porteiro, metendo o gol, o sea, prácticamente na liña, non? Pois quere comeza mandando Twitter Ourense, que non puido no primeiro partido co Celta, pero sí neste segundo momento co Lugo. Camisola curiosa do Lugo, aí entre verde, morado, un poquinho rara, Fixemos enquisa nas redes de cal era a camiseta favorita, e entre esas 4 e a do Lugo, pues, a que menos votos sacou, moi atrevido, digamos, un diseño un poquinho atrevido, non? En cambio, a do Ourense a mí encántame, Sí, foi a gañadora deses 4 que aparecen na enquisa. A do Ourense realmente moi bonita, un diseño moi bonito. Pois estamos entón vivindo o partido entre a mellor camisola e a peor, e de momento gaña a mellor camisola. O balón de novo para Twitter Ourense, que quere pois abrir fenda no marcador, saca aí con moita parsimonia o Lugo, recupera Twitter Ourense, o balonazo do Lugo buscando en profundidade, ten que chegar sen problemas, Corne, o balonazo de Corne, e dun lado para outro parece un partido de tenis isto de momento. Sí, nestes segundos parece que é así. Dicían os xogadores do Ourense que este partido era clave para eles, despois da derrota contra o Celta, gañar o Lugo, pasaban dentro dos números que se falla Ourense para entrar na fase seguinte, imprescindibles os 3 puntos. Estamos a falar do subcampeón da primeira edición, Twitter Ourense, que ademais comezou o ano pasado tamén perdendo co Depor. Perdendo 4-1 de maneira estrepitosa no partido, que parecía que vai ser a tónica do resto do torneo, e despois recuperou e chegou a esa final. Aí que ven a acción de Moure, moita calidade tamén ese dorsal número 10 vermello,
pero recupera o Lugo. O balón para o dorsal número 11 para Ángel. Ángel marcha por banda. Ángel quere gañar línea de fondo. Pode poner o centro Ángel. Prefire pisala. Recuar. Aparece aí de novo un sobordo Lugo. O dorsal número 7 para o 22. Pode darse a volta. Era aí Johnny López. E que pidían? Hai falta, non? Gol anulado, non chegou a ser anulado, hai falta. Sí, foi falta. Pitou antes de que entrara o balón dentro da rede. Así que, bueno, protesta aí tímidamente o sordo Lugo. Di, daquela maneira, daquela maneira o dorsal número 11. Pero o colexiado indicou a falta, así que seguimos co 0-1 marcador. Sí, temos aí no centro de defensa de Ourense Anxiño, que no partido anterior xogou tamén no medio centro, é un xogador con altura. E realmente o ano pasado tamén foi un pouco a característica de Ourense, a característica defensiva, o físico, que a ver se este ano pois tamén é un momento, é un factor importante para o equipo. Camiño do minuto 5 dende 1,5 gaña Twitter Ourense co gol de Roy Junior. Co dorsal número 47, curioso tamén o dorsal de Royce, terá saque de banda. Aí de novo o cadro que dirixe Daniel no banco. Vai esa banda, buscando aí a Moure, unha outra vez Moure co calcaño, que ven a defensa do Lugo, pero aí vemos que cada vez que toca o dorsal número 10 de Twitter Ourense hai calidade, Sí, creo que tamén o Lugo tamén o ten claro que teñen que tapar aí a Moure. No medio tamén Lugo ten aí a Alberto e a Brais, para min son os dous xogadores de máis calidade nese centro do campo do Lugo. De novo balón en banda e de novo dorsal número 11, Ángel, que está sendo unha outra vez o que busca en banda esquerda e será saque de esquina, creo, saque de Curruncho para o Lugo, así que acción a balón parado e ocasión para o cadro lugués neste derbi do Miño. Derbi do Miño, exacto, o derbi do Miño vivido aquí en Lalín. O Lugo parece que está intentando reaccionar a ese gol para tratar de igualar, así que pues, estamos vendo esas internadas pola banda esquerda, como vendis, e aí pode chegar o perigo para a portería de córner. Aí vai, finalmente foi falta lateral, non foi córner, pero será acción a balón parado, ten que afastar esa portería para que non lle moleste o xogador do Lugo. Aí vai o balón colgado, o segundo pau, aí córner. Aí dubidou o córner e o balón foise a rentes do pau a pique de chegar o empate do Lugo. Tivo sorte de que o balón non iba por dentro, porque córner tragou aí esa falta. Pois aí está o saque de porta de novo para a córner despois do susto tremendo. Esa xoga en curto para o sol número 18, que é o único que non teño aquí no planel. Non coñeces o nome do 18, non? Penso que debe ser Visiña, creo. Visiña. Xoga Lugo, que nestes últimos minutos quere buscar o empate. Aí está Braixiño con calidade o capitán. Será banda para... O colexiado non o sabe. E o primeiro que foi a buscar o balón pois foi o que efectuou o saque. E punto. O que hai que facer é eso, coller o balón, eso é o que... Moitas veces os árbitros o que teñen que mirar son as reaccións dos xogadores e moitas veces as sabes. Sí, a reacción di máis que moitísimas cousas. Así que mellor que te lineare para ver como reacciona o rival, non? Os xogadores. Aí quería sair co balón Anxiño, perdeu o balón, o disparo, perdese por línea de fondo, será porta de novo para Twitter Ourense, pero vemos como nos últimos minutos Twitter Lugo está dando un pasiño cara adiante. Sí, está se xogando nos últimos minutos no campo do Ourense, así que a maneira tamén o Lugo de pechar aí un pouco os ourensáns, a ver se consiguen empatar. O Ourense tamén ten a opción agora con Moure, con calidade, con balóns abertos ás bandas para poder marcar o segundo. E con calidade levou o balón ollo aí o man a man, outra vez Royce, parada agora do porteiro do Lugo, que paradón, porque aí tivo Royce Junior o segundo. Sí, tivo aí o segundo e poñerse pichichi, realmente non hai ningún que leve esa dos goles. Tivo esa oportunidade, pero Quiroga, que é o porteiro do Lugo, pois tapou bastante portería e foi complicado. Quiroga chama a atención con CK. CK, sí, CK. CK, non sei se quere Quiroga. Nada de Q, pero CK, Quiroga, que aí fixo unha boa parada e tremendo tamén como levou o balón Moure con calidade, un poquinho de sorte tamén con rexeitamentos, pero hai que estar aí. Sí, tamén aí, se a Moure se lle deixa en espazo, el vai levantar a cabeza, vai buscar eses pases, así que Lugo, como dicíamos antes, ten que estar moi atento se non quere que o Ourense meta o segundo. Pois aí está o saque de porta de Quiroga, buscando o centro do campo, quería baixar a Braixiño, falta clarísima, levou un golpazo tremendo Braixiño. Choque de trens aí de tres, e os de Lugo entre eles tamén levaron aí un golpe, bueno, parece que se recuperan rápido. Afortunadamente poden seguirse en ningún tipo de problema. No minuto 8 de partido, 0-1 gaña Twitter Ourense, o subcampeón da edición pasada.
de momento, pois acadando unha vitoria pois fundamental para pasar de ronda. Sí, para por lo menos asegurarse non quedar nos dos últimos postos, que son os que quedan eliminados na primeira fase, poder entrar no playoff. Así a competición así, primeiro e segundo pasan directamente ás semifinais, de terceiro a sexto xogan por eses dous postos máis para entrar en semifinais. Así que aquí a clave non quedar sétimo ou octavo. Ollo aí, que mágoa, porque o control foi malo, horrible do xogador do Lugo, penso que era outro vez Ángel, porque o balón fora moi bo, buscando aí as costas da defensa de Twitter Ourense, o control non foi bo porque plantábase prácticamente só, incluso tiña un xogador para empurrala. Sí, están atacando todo por esa banda esquerda, por onde está chegando o perigo do Lugo, e Ourense ten que estar aí pendente. Realmente agora ese balón podía dobrarse, facer case a pasa da morte, e podía chegar a un centrocampista para rematar, así que o Lugo está buscando as súas opcións, non está tendo moita sorte, pero tampouco se está rendendo. Que ben o fixo hoy Saúl Piñón xogando para Ángel co calcaño, que boa xogada do Lugo en ataque, aí eu penso que liaronse un pouquiño. Sí, sobrou ese balón quizás Alberto, que é un xogador que é capaz de darse a volta, de xirarse, que nestes partidos é moi importante, ten esa paciencia de dar a volta e buscar a mellor opción. Alberto Fres, aí a acción, levou un golpazo tremendo, foi Gil, pódese recuperar. E o balón que ten que aparecer Quiroga. Segunda acción para Roy Junior. Roy Junior controlando na frontal da área, abrindo o campo, que bo control aí de Moure. Moure pode poñer o centro, pon o centro Moure, ten que chegar a defensa do Lugo de novo. Moure demostrando técnica, calidade, sabendo centrar. Para mí, de momento, o mellor xogador de Ourense nos dous partidos, tanto neste como no anterior contra o Celta. Por eso leva o 10 tamén, non? Claro, o 10, balóns o 10. Non sei da calquera, o 10 hai que pelexar para conseguir a camiseta número 10, non? Pois será saque de Curruncho para Twitter Ourense, e caralí vai Ortiz para poñer o balón dende o recuncho dereito. Xa está por aquí detrás Antón Vieites. Antón, unha valoración de momento do torneo. Está o plan como queremos. Está o plan como queremos, é dicir, non gañando. Exacto. Vamos a pasar empatando. Logo daremos a sorpresa. Pois aí están as valoracións de Antón Vieites do Compos. Vai o saque Curruncho, primeiro vai haber trocos ou que vai haber? Balón. Claro, sen balón é difícil. Balón é complicado. Igual sen balón gaña o Compos. A ver, un balón, a ver se aparece un balón por aí por Lalín. Aí está, mira, na esquina, aí vai córnea por el. Agora no minuto 10, como fixo no primeiro partido Ourense, vai cambiar todo o equipo prácticamente. Vai a sacar proveito a ese número grande de xogadores co que chegou o Lalín, así que sabemos preparados. Moito pádel, pero o fútbol é outro deporte, completamente diferente. O fútbol carga moito as pernas e hoxe, despois de que? 20 minutos de xogar entre ambos partidos que xogamos, pois estou totalmente teso. Por eso se chaman de diferente forma, e ten diferentes normas. Aí están os dous equipos aplaudindo a grada. Temos aquí cousiñas que nos ides poñendo polo chat en directo. Podedes comentar todo o que queirades e iremoslo vendo, iremos comentando, como por exemplo Sergio Martín 2707, que di que Quiroga rechazou o balón igual que a USC rechazou o máster de matemáticas. Bueno, cousas que pasan. O Erjo 8888 que poñía do anterior partido en xogo o primeiro gran pique entre Lugo e Ourense da tempada 26-27. E olloeros que preguntan tamén cando volve xogar o Compos. Pois este partido, outro, e volve o equipo máis rocoso e difícil de ver de todo o torneo. Sí, pero bueno, creo que nos falta un pouquiño de gol. Un pouco bastante, porque non acheiramos. Aí están os dous equipos xa preparados, no Racing de Ferrol moi preparados, con esa neverita, ¿no? de augas, de bebidas isotónicas, por decirlo así. E aí están os dous equipos listos, últimos preparativos, últimas indicacións, ¿no, Dani? Sí, non sei, comentabas tío da neveriña, non sei eu que levo nesa nevera, Eros. Eu creo que de todo menos auga. Bebidas isotónicas, como lle chamo eu ás 5 da mañá. Ollo con ese Pontevedra que, como decíamos, entrou sorprendendo, sobre todo co dorsal 79, Piti, goleador na vitoria do conxunto pontevedrés, e que amosou moito desequilibrio. Tamén ollo con esa zaga, e comeza o encontro co Racing de Ferrol buscando xa o balón largo cara a banda dereita, pero cortou moi ben o Pontevedra, e será saque de Curruncho. Iremos ao Curruncho.
Eros, eu quero saber a que futbolista debemos seguir neste partido. Cales son os futbolistas destacados de ambos conxuntos? Do que vin no Pontevedra, sobre todo Piti por banda esquerda, foi o goleador no anterior para o conxunto ferrolán. Vamos a ver por que optan, ¿no? Antes optaron polo saque ao segundo pau. A ver agora que elixen. Sí, o Racing hai que recordar que perdeu o primeiro partido, era un dos equipos contra Ponfe. Dos que mellor falaba a xente, defraudou no primeiro e busca resarcir. Aí vai o centro moi pechado. Ten que sacala. Lino sacou unha ben e sai xa o Pontevedra por banda dereita, pero hai falta de Andrés, falta táctica, ¿no? Falta moi ben feita. Sí, a verdade é que sí, boa intervención, xa vai poñer o balón en xogo Anxo que no primeiro partido regalou bastante clase. É que Anxo, eu xogo de central porque é alto, pero Anxo ten unha calidade. Acaba de amosar ese guante no pé que ten, balón a medular, xoga o Racing de Ferrol, que busca o balón a cara a banda esquerda, en cara, ollo, vamos a ver, non consiguen moito perigo, consiga Santi, está peleando ambos equipos, logra o balón o Pontevedra tamén con un dos grandes nomes que é Mario, moi físico, moi forte, que tamén goleou no anterior partido, marcou o segundo gol, leva o balón o Pontevedra. Gustoume o detalle de Calcaño do xogador do 14 do Pontevedra, o capitán, gustoume moito. Ollo coa contra do Racing, ollo que perigosa, é un man a man, fora de xogo, estaba en posición incorrecta Villar, pero ollo con ese desmarque porque facía moito dano, deixou a toda a defensa atrás. Ollo Cabo que está aí o centro, está en área pequena, pode rematar, remata, moi manso, pero boa parada de Snoop. Grande Snoop, Gran intervención e o balón que se vai a saque de Curruncho, que gran xiro aí do diantero de Pontevedra. Sí, gran xiro e gran parada de Snoop, que non sei se terá algo que ver con Snoop Dogg. Pode ser, outro Snoop non coñezo, así que o máis seguro é que sexa polo rapeiro estadounidense. E aí vai o Pontevedra co saque de Curruncho. Imos ver a ver por que optan, porque teñen varias torres aí o centro, non sei de que número, pero un gran remate de cabeza, adiantándose a Snoop. Pontevedra 1, Racing de Ferrol 0, marcou Santi. Foi 8. Yelquismo. Foi Yelquismo. Aí foi Yelquismo, estaba dicindo 8 do Racing de Ferrol. Grande, Eros. Yelquismo entendo que por Yelko Pino, gran futbolista. Debería ser, pero moi boa xogada, Hai que loitar os balóns ata o final. Correcto. Anticipouse o porteiro que, por alto, ao mellor, non vai tan ben. Bueno, na anterior foi ben, Na anterior foi ben. Foi ben por abaixo, non? Sí. Bueno, sigo encontro con ese gol do Pontevedra. Levamos casi 6 minutos de encontro. Pontevedra 1, Racing de Ferrol 0. Por lo de agora os balóns desaparecen, Sí, desaparecen porque o Pontevedra ten que facer tempo para gañar o partido. Por certo, pode haber contres perigosas por parte do conxunto granate. O Racing, se te fixas, deixa moi poucos... Pontevedra. Sí, está o partido ahora mesmo onde quere o Pontevedra. Veremos quen o Racing de darlle a volta. Recordemos, outra vez, perdeu o primeiro partido contra Ponferradina. Bueno, seguimos porque o encontro está moi bonito, a verdad. Ambos equipos que bueno, queren pelealo, ¿no? Teñen as súas alternativas, as súas armas. Sí, de momento tamén o Pontevedra gañou o primeiro encontro, quere gañar este, está sendo moi sólido o conxunto da cidade do Lérez. Aí está outro saque de banda para o Racing de Ferrol, que vai gañando yardas como se fora isto fútbol americano. Esa peinada pode ser boa, vai na pelear o número 16, vai na pelear Nacho, piden, non, ollo porque o banco do Racing de Ferrol volvese todo. Ui, esa patada non pita tampouco falta, pedían penalti, os árbitros comprados. Non me sorprendería en absoluto.
Antón, Fer, Dani, penalti, non penalti, que pensades? Abstéñense de opinar. Dando un grandísimo talento para sair dende a súa zaga, valentía. Eu creo que para o míster do Pontevedra é un luxo. Oi, ese balón, vai a sacar o dorsal 22, van a sacar Andrés. O balón, pois, que se vai cara a liña de banda. Será saque de banda para o Pontevedra cando estamos a piques de chegar ao ecuador do encontro. O Pontevedra quere ir a polo segundo, pero eu creo que o Racing facendo un pouco máis de méritos para ir a polo empate. Sí, por certo están quentando xa xogadores do Pontevedra. Teño moitas ganas de ver a Corredoira, dorsal número 2, que é un pulmón pola banda. Eu acabo de ver ao Kaiser Pablo Santiago Cuiclo que agora recibe o balón en banda esquerda, volve xogar co porteiro, volve xogar con Nino, que saca o balón en longo, ese para medular, mal control, ollo co xogado espazo, arriba. Que ben Snoop. Polo de agora, o mellor do Racing, Sí, está me encantando Snoop. Moi bo porteiro que ten aí o Racing, pelea Piti, vai a levar Mario, ollo porque pode xogar. Aí, moi boa recuperación do dorsal 8, moi boa recuperación de Santi, Sí, a verdade é que está férreo. ¡Oh! Bueno, a marsellesa de Anxo Tato, que barbaridade. É un media punta xogando de central. É Zidane con melena. Totalmente. E ollo que está xogando o contraataque, o que che dicía, Erdos. Está xogando buscando moito ayelquismo. Ollo, porque eu creo que apeinou Andrés, salvou o córner. Que ben. E sacou. Un xogador completamente só do Racing de Ferrol, así que moito ollo. Sí, señor, moi rápido o dorsal 7 perdón, era o 21, quen era? Quen era o dorsal que... Non vin, pero ollo co centro, segundo pau, o testarazo. Non puido Villar, que se lle foi ese cabezazo alto, pero ollo co Racing porque nas contras teñen velocidade. Aproveitan ben os espazos, hai moitísimos trocos que se van facer agora, retírase de feito o goleador. Só decir que xa podemos defender os espazos contra o Twitter Racing porque somos máis lentos que un tractor en mitada nacional. Correcto, e ollo que entra a Corredoira de dianteiro centro, Moitas cousas que ver. Aí o balón na medular Pontevedresa. Bueno, Sí, unha parede que está para non vela. Pero ollo porque volve a recibir Mario. O balón ao espazo. Corredoira que pode chegar no man a man. Pide fora de xogo, non hai. Corredoira! Que corte de balón do central do Racing. Espectacular. Creo que se baixou a persiana, a Corredoira. Sí, pero eu que che digo, están xogando as súas tácticas o conxunto Granate por metendo fútbol. Ollo que leva Racing. Ui, patada aí a J. Cano. Patada a un dos grandes músicos do panorama nacional. E vai haber falta prol do Racing de Ferrol. Vamos a ver para directa, Sí, para directa, a ver se ten algún lanzador de categoría. Parece que colle o balón. Sí, moi perigosa falta, marchou por alto, pero por moi pouquiño. Sí, señor. Teño ganas de ver a dorsal número 24 do Racing, Cocas, dianteiro centro. Gustaríame velo en acción. Seguro que é xogador de banda. Está xogando, está xogando dianteiro centro, Cocas. Tería que ir pola banda. E que non queira entender, que o entenda. Hai máis trocos, detense aí un pouco o encontro. Marcha o Capi, Aí está. Aí o coach Fondo Granate que está aí gestionando, non, sigue, ojo sigue no campo. Hai movimentos, vamos a ver o que sí que seguro é que Lino vai ser o que saca o balón de porta. Sí, está xogando Lino, pero teño ganas de ver tamén ao dorsal número 13, o porteiro suplente Raúl Cajeta. Eu a Raúl Cajeta vexo completamente chill, está apoyado a barandilla en posición de dame unha caña ahora mismo. Sí, hai que dicir que ten un aire a Raúl Marqueta, Non sei se ten que ver. É verdade, ten un aire Raúl Marqueta. Pode ser.
Pode ser. Outra falta a prol do Racing de Ferrol. Esta sí que é bastante máis alonxada, Sí, está repartindo do lindo o equipo granate. Bueno, hai que defender o resultado, que é o importante. Vai xogar o Racing de Ferrol. Digo, non é moito para disparo, pero poden sorprender. Aí vai Villar, creo que volve a ser Villar. Volve a pegarlle. O disparo. ¡O Longueiro! Sí que lle pega ben Villar. Madre mía, pero que guante tes, Villar. Non o cree nin el. Quedou ali parado, dixo, que acabo de facer? Juninho Pernambucano está no Manuel Anxo Cortizo. Además de Snoop, sen lugar a dúbidas, xoga o Racing de Ferrol na medular, pero ese envío espazo marcha un pouco longo, ou ben, non atopa quen acorra. Minuto 17 prácticamente de encontro. Pontevedra 1, Racing de Ferrol 0. Sí, de momento confírmase que polo de agora o equipo de excepción é o Racing. Bueno, eso Polo hai... de agora. Polo de agora porque aínda lles falta xogar con nós. Pero nós non decepcionamos a ninguén porque de nós non se espera nada a ninguén. Eso é verdad. Xogou o Pontevedra do PSG porque a mandou directamente fora de banda. Sacará o Racing de Ferrol, o que lle falta pouco máis de algo máis de 2 minutos para ir a polo empate, para sumar o seu primeiro punto na Galiza Twitter Cup. O balón co pugna corredoira, vai no levar o Racing de Ferrol, que a saca por banda esquerda con bastantes problemas. Intentan baixala. Mario que presiona, bueno, qué caneo, sigue por banda izquierdo Racing de Ferrol, intenta, bueno, estánse regalando moito, Sí, pero aparece Anxo, mira. Ollo Piti, que quere volver a marcar, pero quédase un pouco atrás, intenta salir, providencial, moi bo corte de Chipi, será saque de Curruncho para o Pontevedra, que acaba de haber un cambio un pouco peligroso no marcador de nome. Quen puxo tetas no marcador? Como que tetas? Espectacular. Chamanlle tetas ao Pontevedra? Non o sei. Pero vai o saque de Curruncho con 4 rematadores. Sí, aquí gaña moitos segundos o Pontevedra, Importante, sí, porque falta pouco, hai que arañar, hai agarros, hai empurróns, o árbitro que manda sacar o córner, vai a cara o segundo pau. Outra vez que sae ben Snoop, segunda xogada, pelea Mario, levas a Mario na frontal, pita falta, o Racing de Ferrol que vai ter unha ou dúas. Sale Villar, que o fútbol debe un gol, pero corta Anxo, bueno. ¿De qué planeta viñeches Anxo Tato? Porque vaya pisadiña, volve protexera. Bueno. Ai, mi madre, sigo Pontevedra, o balón espazo, corredoira, fora de xogo. Equivocouse. Quedan 45 segundos de partido. O Racing de Ferrol que busca unha. Tena 24. Tena en banda dereita. O centro Lino suelo. Tivo a Cocas, Estaba Cocas que a pelota. Era bon centro de Cocas, pero non había ninguén no punto de penalti. O árbitro que manda apurar. Lino que saca arriba. Pelea corredoira, pero vaina a levar o Racing de Ferrol. Creo, vamos a ver ese balón. Patada bisbalera, sí señor, de ojo. Sí, patada bisbalera, Creo que cantó bulería, cando facía ese despexe. Quedan 3 segundos, saque de banda para Pontevedra. Vai rematar, sinala a falta. Sacan rápido. No, por lo de agora vamos a ver. Ainda un pito final o colexiado, estamos no engadido. Remató. No, vai haber a falta. Vai sacar a falta Mario. Non queda